Antes de comenzar coa orden do día, me pide a palabra o señor Mosquera. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. O pasado venres, sobre as 5:30 da mañán, unhas persoas que encapuchadas, pero que todo o mundo sabe quen son, pois en Goián, en Tomiño, incluso directamente nas propiedades da familia, pois encheron de pintadas que podemos ver aquí, coa diana que usa os grupos armados, sexa extrema dereita ou incluso o entorno de ETA, para amenazar de morte, para dicirle a alguén que o van a matar. Aparte de insultos de todo tipo, incluso homófobos, que aquí está. Ben, pode haber toda a liberdade de expresión que se queira, pero nós entendemos que este tipo de coaccións, de agresións, e máis non son contra un compañeiro de corporación, neste caso contra o Xío Benítez, non son admisibles. O sábado estiven ali, como non podía ser de outra maneira, pois por mostrar o apoio, e unha serie de xente de Tomiño dixo, incluso algún que se identificou como, desde logo, nada sospeitoso de votar pola nosa forza política, que querían manifestar o seu apoio, querían que chegara aquí. Ben, a partir de aquí, quero deixalo claro para que se sepa, pois houve unha convocatoria que parteu, xa digo, das redes sociales e de xente de Tomiño, para mostrar o seu apoio e a súa repulsa radical deste tipo de actuacións. E temos, en nome de Uxío, en nome do noso grupo, en nome de todo o goberno, agardo que toda a corporación, temos que agradecerlle a xente que está aquí e a que está abaixo tamén, que non pudo entrar, o seu cariño, o seu apoio e o esforzo de vir aquí cando, un venres ás 12 da mañán, un día laborável, e o esforzo que fixeron. Ben, non quero nestes momentos máis que deixar constancia deste feito e creo que esta corporación debe manifestarse sobre estes feitos e pido expresamente, pois, podía ser de calquera outro tipo de actuación, pero pido expresamente que fagamos un minuto de aplausos para mostrar a nosa solidaridade con alguén que está sendo acosado, coaccionado, ademais, e a nosa firme repulsa destes feitos. Nós, por nosa parte, vamos a facer, por parte do goberno, vamos a facer ese minuto. Como presidenta da Deputación de Pontevedra, o faría exactamente igual con calqueira membro da corporación desta Deputación, cos 27 deputados e deputadas. Quero que o Xío Benítez saiba que non só conta coa meu apoio, coa miña solidaridade contra a repulsa dos ataques injustificables que está a padecer, sino que conta con esta presidenta para que aquel tipo de acción
que permita loitar contra ese tipo de actuacións que son absolutamente antidemocráticas e que non poden ser permitidas por unha sociedade decente. Nós vivimos nunha sociedade decente que non asume ese tipo de comportamentos. Así que, ademais deste aplauso que toda a corporación fixo e todas as persoas, homes e mulleres que aquí están asistindo como presidenta da Deputación, creo que teño a obriga de decir estas palabras, Uxío Benítez, que saibas que toda a provincia está contigo e non teño ningunha dúbida. Gracias. Ben, e comenzamos xa a orde do día. No punto primeiro, a toma de posesión de don Ramiro Varela Peón como deputado provincial. Antes de darlle a palabra ao secretario para que informe deste punto, quero darlle a benvida como presidenta da Deputación no meu nome e no nome de todos os diputados e diputadas a don Ramiro Varela Peón, esperando e estando segura de que ven aquí a prestar un servicio a todas as pontevedresas e pontevedreses. Secretario, tes a palabra. De diputado provincial a favor de don Ramiro Varela Peón e toda vez que presentou na Secretaría Xeral a declaración de bens patrimoniais, declaración de causas de posible incompatibilidade, así como a liquidación do imposto sobre a renda, non hai obstáculo legal para a súa toma de posesión. Cumprir as obrigas do cargo de deputado provincial con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Unha vez que ten tomado posesión don Ramiro Varela Peón como deputado provincial, pasamos á parte resolutiva da orde do día do pleno do 17 de setembro de 2016. No punto 2, delegación do Concello de Moraña na Deputación de Pontevedra das facultades de recadación en vía executiva dos ingresos de dereito público que se atopen pendentes do cobramento na tesorería do Concello. Observacións? Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 3, ratificación da resolución presidencial de interposición de recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Justicia de Madrid fronte á desestimación pola Dirección Xeral de Fondos Comunitarios do recurso de reposición relativo ao proxecto de Putrans. Observacións? Entendo que queda aprobado por unanimidade. No punto 4, aprobación definitiva da conta xeral da Deputación de Pontevedra correspondente ao exercicio 2015, integrada pola propia da Deputación, a da Fundación Escola Universitaria de Enfermería, as dos entes escritos e a consolidada. Observacións? Entendo que queda aprobado. Sí. Palabra, señora Muñoz. Sí. Gracias, presidenta. Pedimos la palabra para fijar nuestro posicionamiento de voto en relación a esta cuenta general que viene con carácter definitivo al Pleno de esta Diputación. Para resaltar, desde luego, la posición de nuestro Grupo Provincial del Partido Popular en las cuentas del año 2015 que fueron inicialmente presupuestadas por el anterior Gobierno municipal, Gobierno provincial del Partido Popular, y entendemos que unas cuentas que eran unas cuentas creíbles, unas cuentas serias, hechas pensando desde luego en los intereses de la provincia, poniéndolos por encima de cualquier otro interés. Además, unas cuentas que reflejaban una institución saneada, que es con la que ustedes se han encontrado no solamente con unas buenas cuentas públicas y con un buen presupuesto, sino además con una institución pública también saneada,
y, por tanto, un presupuesto del año 2015 fiel reflejo de un Gobierno sólido, un Gobierno unido, un Gobierno sin contradicciones internas y centrado en los intereses y en las necesidades de todos los pontevedreses y pontevedresas. Además, se encontraron una ejecución presupuestaria que era el fiel reflejo de un Gobierno que funcionaba, un Gobierno que dedicaba todos y cada uno de los días a gobernar, a ejecutar las cuentas, a realizar actuaciones en bien de toda la provincia y que, en definitiva, reflejaba un Gobierno que sabía lo que había que hacer, que tenía un proyecto para la provincia y un proyecto que era sólido y que, desde luego, era un proyecto de futuro. Con estas cuentas tenemos que lamentar que quizá la ejecución presupuestaria que muestran esas cuentas no han explotado todo el potencial que tenía ese presupuesto. Lamentablemente hay partidas que se han dejado ustedes sin ejecutar, partidas que eran importantes, partidas como las obras de las subvenciones para las obras a concellos, que representan una ejecución presupuestaria de un 20% simplemente, y que entendemos que este presupuesto se podrían haber, desde luego, puesto en valor de mucha mejor forma de la que realmente ustedes hicieron. En definitiva, para nosotros en este año 2015 vivieron ustedes de rentas, entre que se enteraron de lo que pasaba y lo que ejecutaron se les pasó el año y no fueron capaces de sacarle rendimiento a ese presupuesto que se había presentado. En cualquier caso, nosotros vamos a abstenernos en esta cuenta general, insisto, por los argumentos que acabo de dar, porque entendemos que este era un buen presupuesto para la provincia, que se podía haber aprovechado mucho mejor de lo que lo hicieron en la parte del Gobierno, que desde luego fue su competencia en el año 2015. Muchas gracias. Gracias, señora presidenta. Desde logo que... A ver, se acople. Desde logo que a conta xeral é un documento máis ou menos técnico, que o debate é anterior, pero non pensábamos intervir. Pero, bueno, o que acaba de decir a portavoz do PP é que non ten nada que ver coa realidade, absolutamente, non? Aparte de soltar un panexírico do anterior goberno, que xa houve eleccións e xa está, digamos, liquidado o asunto, pois hai dous feitos moi claros. O primeiro, con respecto á execución. Oiga, executamos máis que no ano anterior. Executouse bastante máis, houve menos remanentes. Vale? Executamos máis. A. E B. Executamos o mellor. Porque ustedes executaban menos, e ainda por riba, cun volumen de recoñecementos extraxudiciais absolutamente disparatado. Absolutamente disparatado, que reducimos prácticamente a nada. O sea, executamos máis e executamos mellor. Entón, non sei exactamente de que película están a falar, pero, bueno, é unha cousa moi sorprendente. Teremos ocasión de velo despois en bastantes asuntos do orden do día. Unha cousa moi sorprendente que un partido que se supón que sabe da institución, se sabe como funcionan, as cousas tan irreais e tan fora do mundo que din. Bueno, en todo caso, xa me imagino, que é un problema estritamente de posicionamento, como xestionaron a mitad, abstéñense, se non xestionaran nada votarían en contra, e se xestionaran todo votarían a favor. Bueno, pero para iso non fai falta a perorata que nos soltou. Gracias, señor Mosquera. Tiene la palabra el señor Font. Buenos días a todos y a todas. Resulta sorprendente la intervención de la señora Muñoz, porque lo que debería de ser un análisis de la cuenta general se convierte en un discurso político de intentar ensalzar al Gobierno anterior, cuando creo que lo que ha hecho en la realidad, señora Muñoz, es ponerle el RIP definitivo, si ya se lo habían dado los ciudadanos, al Gobierno anterior. Resulta sorprendente que con lo que hemos hecho en este año, resulta sorprendente que la contraposición de lo que es el presupuesto del año 2016 para esta Diputación, ustedes se permitan ensalzar
el presupuesto del 2015. Hable de ejecución, hable de otras cuestiones. ¿Usted se da cuenta que esta Diputación tiene que devolver, entre otras cosas, 10 millones de euros de fondos europeos por mala gestión en la contratación, que lo acaban de votar ustedes anteriormente por unanimidad? ¿Usted se da cuenta de la cantidad de obras que están sin realizar por mala ejecución presupuestaria y por mala gestión del anterior Gobierno? Usted viene a ensalzar aquí un presupuesto que se basaba en el caciquismo y, literalmente, en la discrecionalidad a la hora de distribuir por parte del presidente. Ese es su programa político, señores del PP. Eso es lo que ustedes pretenden en relación con esta Diputación. Claro, es verdad, y lo veremos a continuación, es lo que hacen en todas las administraciones. Favorecer a los suyos, literalmente. Pues mire, sobre el tema de ejecución presupuestaria, hombre, tendría que ser usted un poquito más rigurosa porque, evidentemente, los presupuestos que se hacían desde el Gobierno del Partido Popular en esta Diputación eran literalmente una pantomima para, a continuación, hacer modificaciones y modificaciones y más modificaciones con la intención de que eso sirviera de brazo armado a la hora de llevar esas políticas clientelares absolutamente con todo el mundo. En el debate presupuestario, señora Muñoz, diputados y diputadas del Partido Popular, yo les dije que lo mejor estaba por venir. La señora Arévalo me decía una serie de cuestiones de que ya lo veríamos. Claro que sí. Estamos a 16 de septiembre y ya lo vemos. Ya vemos la contraposición que es cómo gobernamos nosotros y cómo gobernaban ustedes. ¿Cómo gobernamos nosotros desde la igualdad? De un plan Concellos que debería de tener unas letras en mayúsculas y de oro, señora Muñoz, diputados y diputadas del Partido Popular. Esto sí que es hacer política desde el respeto a los concellos. Y nos viene usted a hablar de ensalzar un presupuesto que estaba basada en la discrecionalidad. Pero de verdad, desde el punto de vista democrático, desde el punto de vista de respeto a los concellos, que respetar a los alcaldes es respetar a los ciudadanos, usted es capaz de venir aquí a decir que era un presupuesto maravilloso. Un presupuesto en el que se reservaban unas cantidades para que el presidente pudiera hacer lo que quisiera. Mire, señora Muñoz, he pasado una auténtica vergüenza como diputado de Economía y Hacienda en los primeros meses de gobernar por la ejecución presupuestaria de su presupuesto al que usted tanto alaba. Auténtica vergüenza, porque he firmado obras que se estaban cerrando en ese momento, que estaban con nombres y apellidos, dirigidas a ayuntamientos en los que ustedes gobernaban. Esa es la política clientelar. A ustedes esto de que hablemos del caciquismo les molesta muchísimo, pero es que día a día se lo están ganando. Y ahora me faltaba poco por ver, y lo he tenido con la intervención que acaba usted de hacer. El presupuesto anterior era el presupuesto del caciquismo y el presupuesto clientelar. El presupuesto del 2016, con un plan Concellos prácticamente ejecutado, con una igualdad de oportunidades y de condiciones para todos los concellos, es el del 2016. Yo no sé si usted está pensando ya en la intervención de la cuenta general del presupuesto del 2016 y es que ya pensaba alabar el presupuesto que nosotros hemos ejecutado. No sé si se estaba confundiendo, pero no, señora Muñoz. Estamos hablando de la cuenta general del 2015 y es un presupuesto absolutamente rechazable. Mire, yo no voy a aburrir ni a los que nos ven ni a los que nos escuchan, ni voy a aburrir al conjunto de los diputados, pero era para traer el relatorio de cómo dejaron ustedes en ejecución el presupuesto del 2015. De partidas millonarias, hablo de memoria y me funciona de aquella manera, de partidas millonarias con 200 euros de saldo cuando entramos en el Gobierno a finales de julio. Y tiene usted la desfachatez política de llegar aquí y decir que es un presupuesto maravilloso. Pues no, mire, la conclusión es que ese presupuesto, ya digo, era lo contrario a lo que hacemos hoy. Y afortunadamente los ciudadanos y las ciudadanas de Pontevedra fueron muy inteligentes a la hora de votar y ustedes hoy solo les queda ensalzar un presupuesto que es pasado, que usted acaba de defuncionar y muy mal porque el Gobierno anterior
de igualdad de trato a los ciudadanos de la provincia, se perdió aquella lección y llevó una nota de 0. Gracias. Ben, rematado o debate, como presidenta da Deputación, simplemente teño que decir que un goberno responsable, este a favor ou en contra da herencia que recibe, ten que cumplir coas obrigas legales que son de carácter imperativo, aprobar a conta xeral do exercicio 2015, unha obriga legal de carácter imperativo, polo tanto, este goberno é un goberno responsable que, inda que xamais elaboraría un orzamento como o do 2015, sin embargo, vai, por suposto, a votar a favor da aprobación definitiva desta conta xeral da Deputación de Pontevedra correspondente ao exercicio 2015. Polo tanto, rematado o debate, poñemos a votación este punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 13 abstencións. Cousa sorprendente, entendo as abstencións. Eu tamén, se podería, me abstendría de aquel orzamento de 2015, o comprendo perfectamente. Pasamos ao punto 5, Convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Vigo para potenciar a posta en valor de recursos turísticos como medidas de apoio ás actividades de divulgación da oferta turística e de mellora de promoción dos valores turísticos de Vigo, as Rías Baixas e a provincia de Pontevedra. Observacións? Non habendo... Xa sabe vostede, señor Figueroa, que está no seu dereito. Interveña. Sí. A pregunta é, van a falar vostedes despois como goberno? A mí non me pregunte, son a presidenta e dirixo o pleno. Logo, se a xente, os demais grupos queren intervir, están no seu dereito igual que vostede. Pero intervendremos por orden de menor a maior, non? Se vostede quere intervir, a xente, logo o resto pedirá a palabra e terán o dereito a Bueno, pero intervir. iso, a ver, se... Quere intervir, señor Figueroa? No, sí, eu sí que quero intervir, pero a cuestión é... Pois ten vostede a palabra para é unha intervir. triquiñuela unha O vez máis. goberno intervendrá cando considere. Vostede quere intervir agora? Sí, por suposto. Ten a palabra. Bueno, bos días a todos e a todas. Hoxe nos traen aquí un convenio de colaboración co Concello de Vigo, convenio de colaboración entre a Diputación e o excelentísimo Concello de Vigo, que nós, por suposto, que vamos a votar a favor. Vamos a votar a favor, pero nos gustaría facer unha serie de aclaracións porque creo que é importante en tema tan fundamental como é o aeroporto de Peinador para toda a provincia, eu diría que para toda Galicia, e dunha maneira clara para o noroeste peninsular. Vostedes nos ten aquí un convenio de 736.000 euros, que nos parece ben, unha cuantía que, bueno, que podía ser máis, pero que, bueno, lóxicamente, de momento, dámolo por bo, pero tamén nos gustaría saber un pouco a concreción de estos 736.000 euros, en que se van a destinar, se hai algunha planificación, algún plan xa preconcebido ou non, porque no documento non se reflexan, bueno, generalidades, e a nós, lóxicamente, nos preocupa. Nos preocupa porque o tema do aeroporto, eu creo que este grupo deu mostra sempre de unha colaboración exhaustiva e rigurosa co tema de Peinador e as aerolíneas, e, sobre todo, coa inversión no seu momento tamén feita polo Goberno de España, por a ministra Ana Pastor, que fixo unha importante inversión no aeroporto de Peinador para levar a cabo unha serie de obras, desde o parking, toda a plataforma, incluso a conexión coa pasarela de IFEBI, e creo que todas estas cuestións foron fundamentais para que hoxe o aeroporto de Peinador pois empece a relanzarse e este cada día con un maior número de pasaxeiros. Isto, evidentemente, sucedeu tamén no ano 2003, no ano 2002, onde hubo un repunte importante, que desta casa se fixo unha inversión importante, sobre todo unha colaboración fundamental con Air Europa e con Air France no seu día, as conexións con Madrid, con Barcelona, e sobre todo con París, creo que resultaron importantes naquele momento onde se alcanzou unha cota de pasaxeiros, creo que a máis importante da historia do aeroporto de Peinador. Por iso, eu creo que é fundamental que todas estas cuestións as concretemos e, sobre todo, polo noso grupo vai haber unha colaboración exhaustiva e rigurosa, pero tamén tendo un control e unha fiscalización, porque nos parece que se unha cousa se pode entre todos mellorar, pois evidentemente así o vamos a facer. E dicía que nós vamos a votar a favor
deste convenio, pero antes a mí me gustaría deixar claras dúas ou tres cuestións. A primeira, xa dixen que é o tema de Air Europa e Air France, que dende a Diputación de Pontevedra se fixo un magnífico convenio naquel momento polo propio presidente, o señor Louzán, porque, eu tamén colaborei naquele documento como presidente de Turismo Rías Baixas. Pero a maiores tamén se fixeron unha serie de cuestións de traballo sobre Peinador. O noso grupo no Concello de Vigo no ano 2013 presentou un pleno extraordinario, a petición dun pleno extraordinario para facer unha proposta de rutas. Incluso se adxuntou naquel momento un documento importante onde se facía unha relación de todas as cuestións que nós entendíamos que eran fundamentais para o aeroporto de Peinador, e moitas delas, hoxe se están levando a cabo. A nós nos gratifica isto, que, lóxicamente, entre a iniciativa que pudo ter o Goberno, pero tamén a oposición naquel momento, creo que, ao final, se chegaron a moitas conclusións, e creo que ese é o espírito, a veces, de colaboración de certos temas que, lóxicamente, funcionan, porque se todos colaboramos e apoiamos, ao final, o resultado é beneficioso para os veciños e as veciñas. Naquel momento, xa se fixeron unha serie tamén de inversións pola propia Xunta de Galicia, no vuelo Vigo-Londres, no vuelo Vigo-Bruselas e Vigo-Sevilla, Vigo-Bruselas e Vigo-Sevilla tamén de volta, e tamén a promoción de rutas en outros destinos de España e incluso fora de España, con unha aportación de 3.800.000 euros que está aquí reflexada e que, evidentemente, xa demos conta naquel momento desta cuestión nese pleno con respecto ás rutas e a petición do pleno extraordinario. Se vostedes van ao documento do pleno extraordinario, se darán conta que casi por unanimidade se aprobaron aquelas propostas que presentou o Grupo Municipal en Vigo, que, non as vou a relatar agora, evidentemente, porque aquí está o resumo de un debate longo, un debate duro, un debate que, ao final, as conclusións que se sacaron foron esas propostas de rutas que no seu día presentou o Grupo Popular. Que tamén é certo que moitas delas, volvo a repetir, no día 12 se están levando a cabo. A maiores destas dúas cuestións hai unha terceira que, para que vexan a vontade os veciños e veciñas e todas as persoas que estamos neste pleno, deste Grupo Popular, do Partido Popular, da potenciación do aeroporto. Hubo un apoio dunha modificación de crédito de 363.000 euros para o convenio con Volotea con fondos provenientes do aforro de intereses da deuda. Nos habíamos apoiado, saben vostedes, que se amortizase canto maior deuda mellor posible no propio Concello de Vigo. Era unha cuestión que tiñamos e que levamos a cabo na maior parte dos casos e que fixemos así. E que neste momento, aquel momento, no ano 2013, se nos pediu un apoio a esa modificación de crédito porque o Bloque Nacionalista Galego, que estaba apoiando en algúns temas, naquel momento non quixeron e vostedes non tiñan os votos suficientes e nós, desde a oposición, colaboramos con ese apoio de votos en aquel pleno de setembro do ano 2013 de apoio a Volotea con a modificación de crédito que tamén, teño aquí reflexada para se algún quere acudir a ela. E, sobre todo, un tema importante, que eu creo que é fundamental para que vexan a colaboración que tuvo o Partido Popular con vostedes na cidade de Vigo con respecto ao aeroporto. Pois foi a aprobación do presuposto do ano 2014, onde se incluía unha partida de 650.000 euros e que, dende o Grupo Popular, apoiamos ese presuposto con moitas críticas, incluso da propia ciudadanía e de outros sectores da cidade de Vigo, donde non entendían que un grupo dende a oposición pudese colaborar en apoio a uns presupostos. Eu, a día de hoxe, sigo crendo que foi un bo apoio, pero o que sí está claro é que tamén o Goberno e o propio alcalde tiña que haber tomado decisións e tiña que haber levado a cabo todos aqueles compromisos que estaban plantexados en riba da mesa. Pois este é un importante de 650.000 euros que está incluído no documento de presuposto de 2014 no propio Concello de Vigo. Creo que isto é o exemplo claro de como traballamos dentro do Partido Popular. Cando hai que colaborar, se colabora, cando hai que facer oposición, se fai oposición, e cando un tema importante como é o aeroporto de Peinador necesita do noso apoio, pois ten o apoio do Partido Popular. E volvo a repetir que hoxe vamos a darlle este apoio, a pesar de que, lóxicamente, nos gustaría unha maior concreción en algúns temas que creo que serían fundamentais para levar a cabo e para que, lóxicamente, podamos ter unha definición máis clara e incluso estar máis convencidos do que estamos facendo, que é votar a favor, que, lóxicamente,
bueno, pois é unha boa decisión, porque, como ustedes comprenderán, aquí falan dunha cuantía de 736.000 euros e a partir de aí pois descoñecemos un pouco cal vai a ser o futuro desas cuantías, esa consignación a que vai a ser destinada e nos gustaría, bueno, pois que lóxicamente nos poderan dar unha explicación, se o consideran oportuno e se non, evidentemente, xa anunciamos que faremos unha fiscalización, como non pode ser de outra maneira, por parte da propia oposición. Eu creo que este convenio é bo, sobre todo para o desenrolo do turismo. Sempre, dende esta casa, se defendeu o turismo e nós, dende logo, o goberno anterior fixe un esforzo importante para levar a cabo pois este sector que hoxe en día se pode considerar como un dos sectores máis, digamos, en valor na propia provincia. Eu diría que en Vigo e Pontevedra, dunha maneira especial, unido a todas as comarcas que destinan un traballo importante ao turismo nos propios concellos pequenos que moitas veces non teñen a facilidade para poder levar a cabo estes proxectos, pero que incluso en cuanto á limpieza de playas, de ter adecentamento das todas as rúas, etc., etc., mellorar os servicios que moitos concellos pois incluso duplican ou triplican a población cando chegan os meses de verán e que, lóxicamente, necesitan do apoio pois de institucións. Eu creo que esta é a línea que nos defendemos, xa defendemos aquí nun primeiro plano... Discúlpeme, señor Figueroa, porque non puso os 10 minutos, pero xa sobrepasaron. Lle rogo que vaya rematando. O primeiro pleno desta corporación, onde nós fixemos unha moción en defensa do turismo, vamos a seguir mantendo e diremos que nós, lóxicamente, sempre que se presenten temas concretos, coherentes, que van en beneficio do turismo da provincia de Pontevedra, das Rías Baixas, vamos a estar aí nesa colaboración, como non podía ser de outra maneira. Ben, señor Figueroa, como vostede pide que lle demos información sobre este punto, está vostede no seu dereito a facelo para ter datos suficientes, lle vou responder desde o máximo cariño. Espero que non tome a mal que teña que contradecir todas e cada unha das súas afirmacións, porque non é que non sexan adecuadas e que son absolutamente incertas. En primeiro lugar, dice vostede que está de acordo en que se apoie e se firme este convenio con Concello de Vigo. Fala vostede das maravillas do aeroporto de Vigo, de o que supón para o turismo da provincia de Pontevedra, olvidándose vostede de que o Concello de Vigo, no anterior goberno do señor Louzán, no que vostede era vicepresidente e, ademais, delegado de turismo, se lle pediu en múltiples ocasións a firma deste convenio, entendendo que o aeroporto de Vigo é o aeroporto do sur de Galicia e, polo tanto, unha infraestructura fundamental non só para o turismo, sino tamén para a economía, para as empresas, porque vivimos nunha provincia que é moi dinámica, con sectores productivos moi internacionalizados, e vostedes se negaron sempre. Se negaron taxativamente a firmar un convenio co Concello de Vigo. Por lo tanto, claro, estou encantada de que vostede lle guste este convenio, pero claro, eu teño que poñer en coñecemento de toda a cidadanía da provincia de Pontevedra que vostedes se negaron a firmar este convenio. E fala vostede que a cuantía podería ser maior. Claro, as cuantías sempre poderían ser maiores. Unha afirmación que é en si mesma absolutamente correcta. Claro, o problema é que vostedes adicabanlle 0 euros. Entón, claro, entre 0 euros e máis de 700.000 euros é casi o infinito, non? Por lo tanto, pois, bueno, me parece moi ben que vostede plantese que a cuantía podería ser maior. Eu tamén o podo plantexar, en todo caso, é o que nos solicita o Concello de Vigo, porque a diferencia do Partido Popular, o goberno do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista de Galicia nesta deputación non lle impoñemos aos concellos de Pontevedra e de Vigo as proxectos, obras ou calquer tipo de actuación que hai que realizar, sino que temos unha partida aprobada neste pleno e son os concellos os que nos plantexan o goberno da Deputación cales son os proxectos que queren desenvolver. Exactamente igual que ocorre co Plan Concellos, no que son os concellos os que solicitan cales son os proxectos que queren desenvolver. Por lo tanto, en lugar
de impoñer proxectos aos concellos, de decidir pola vía da imposición que é o que hai que facer e a través da libre designación nos lugares sí e noutros non inversións da Deputación de Pontevedra, invertimos en todos os lugares e son os concellos os que plantexan os seus proxectos. É o Concello de Vigo o que plantexa a firma deste convenio por entender que é fundamental promover que haxa máis rutas e máis voos dende o aeroporto de Vigo para promover o turismo e o conxunto da economía na nosa provincia. E nos entendemos que ten razón. É certo tamén que dende o Concello de Vigo e tamén todos os que conformamos parte deste goberno nos consideramos que habería que estudiar fórmulas de promover os aeroportos que permitiran a libre competencia. As axudas existen porque dende o goberno da Xunta se apostou polos aeroporto de Santiago e o de Coruña e, sin embargo, se intentou pechar o de Vigo, como moi ben saben todas as viguesas e todos os vigueses. Eso sabe todo o mundo. Ninguén de Vigo dubida que a Xunta de Galicia quería pechar o aeroporto de Vigo e por eso o Concello de Vigo veuse obligado a ter que promover axudas para que ese aeroporto que é fundamental para a economía do sur de Galicia non tivera que pechar. Tanto é así que eu lle quero recordar, señor Figueroa, que en Vigo houve unha manifestación en contra da Xunta de Galicia porque quería pechar o aeroporto de Vigo, por certo, a que vostede mismo participou tamén porque era un escándalo que estaba facendo a Xunta co aeroporto da cidade. Eu entendo que estamos en eleccións galegas. Entonces, bueno, pois a todos os plenos de todas as administracións traemos mítines para intentar poñer en valor o que fan os nosos donde gobernan. Como estamos en autonómicas, hoxe toca, neste pleno da Deputación, pois falar das maravillas que fai a Xunta de Galicia e o Goberno de España, señora Pastor. Mire, eu quero tamén recordarlle, porque a xente hai que decirlle sempre a verdade. Eu lle digo con todo cariño, señor Figueroa. Mire, o parking do aeroporto de Vigo, a ampliación do aeroporto de Vigo, todo o que se fixo para modernizar o aeroporto de Vigo o deixou firmado e en marcha o señor ministro José Blanco. O que fixo a ministra de Fomento faltaría máis que non fora así, e eu recoñezo que o mantivo foi desenvolver aquilo que xa estaba aprobado. Por lo tanto, non se trata aquí de poñer medallas a ninguén. Mira, tanto o señor Blanco como a señora Pastor o que fixeron era o que tiñan que facer, a súa obriga. Era a súa obriga. A obriga é xestionar os recursos públicos para o desenvolvemento dos territorios. Por lo tanto, non nos poñamos medallas, que non xestionamos recursos públicos da xente. A señora Pastor non puso un euro do seu bolsillo, igual que tampouco fixo o señor Blanco, para o aeroporto de Vigo. O que fixo foi poñer financiación para unha infraestructura que é necesaria para o desenvolvemento non somentes de Vigo, non somentes da provincia de Pontevedra, non somentes do sur de Galicia, senón de toda Galicia. Vostede ten todo o dereito do mundo a facer o control e a fiscalización absolutamente de todos os proxectos que se aproban aquí. Faltaría máis. Eu, ademais, o animo a que o faga. O convenio ten todos os informes favorables, se plantexa claramente cuáles son os fins e obxectivos. Eu supoño que vostede o tería leído e está totalmente e claramente definido no convenio cales son as características e cales son todos os procedimentos que se van a levar a cabo, cales son os fins. Así que eu lle agradezco moitísimo que apoie este proxecto. Xa era hora que o Partido Popular de Vigo, de Pontevedra e de Galicia apoiara o aeroporto de Vigo e eu os felicito por sumarse àqueles que sempre o defendimos en contra do desexo da Xunta de pechar o aeroporto de Vigo. Así que moi agradecida por este cambio de posición, como non podería ser de outra forma, porque todos xuntos somos máis fortes. Así que moitas gracias polo seu apoio e someto xa a votación o convenio de colaboración entre a Deputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Vigo
para potenciar a posta en valor de recursos turísticos con medidas de apoio ás actividades de divulgación da oferta turística e de mellora da promoción dos valores turísticos de Vigo, as Rías Baixas e a provincia de Pontevedra. Votos a favor do convenio. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 6 da orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista, Partido Socialista de Galicia PSOE, sobre solicitud á Xunta de Galicia dun plan estratégico global para os concellos da provincia de Pontevedra. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Carlos. Gracias, presidenta. Buenos días a todos otra vez. Como quedé muy descolocado con la intervención de la señora Muñoz anteriormente, y dado que soy el primero que interviene en nombre del Grupo, quiero felicitar a don Ramiro Varela en su condición de nuevo diputado y desearle toda la suerte en este camino que vamos a compartir. Bien, presentamos esta moción desde el Grupo Provincial Socialista y voy a empezar por el final leyendo el texto literal que presentamos en cuanto a la resolución. Instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha un plan estratégico global para os concellos da provincia con criterios obxectivos, transparentes, en relación a todas as infraestructuras viarias, sociais, educativas, culturais, nos que se recollan as necesidades reais dos 62 concellos da provincia. Igual se preguntan por qué empiezo por aquí. Pues empiezo por aquí porque literalmente... Dile el tiempo, por favor. Porque literalmente... Empiezo por aquí porque literalmente este es un texto que en principio le sorprendería a cualquiera, porque instar a una administración a que trate de forma igualitaria a todos los ayuntamientos sobre los que tiene competencias y sobre los que tiene que gobernar, pues ciertamente resulta sorprendente. Pero claro, nos vemos desde este Grupo Provincial en la obligación de presentar esta moción porque la Xunta no lo está haciendo. Porque puede parecer muy sorprendente el que haya un trato no igualitario, es verdad que es su forma de hacer política, pero es tal cual lo que está ocurriendo. Y nosotros, en este Grupo Provincial, y lo quiero dejar muy claro, nos corresponde la tarea de gobierno, compartida con el bloque nacionalista galego, pero nos corresponde una acción política en defensa de los alcaldes y, en consecuencia, de los ciudadanos que no son tratados de forma razonable y de forma igualitaria por administraciones como en este caso la Xunta. No vamos a hacer dejación de esa tarea que nos corresponde como coordinación y como defensa de las políticas para todos, porque precisamente son las que ejercemos desde este Gobierno de la Diputación. Las quejas de los alcaldes del Partido Socialista y de otras formaciones políticas son constantes. Por eso, esta moción, en ese uso discriminatorio de los fondos autonómicos. Y es cierto que si esta es una práctica política habitual, se ha intensificado en los últimos meses, evidentemente como consecuencia del periodo electoral en el que nos encontramos. El señor Núñez Feijóo era el que tenía la posibilidad de fijar la fecha de las elecciones y, por lo tanto, administró lo que es la política y la actuación política desde la Xunta de Galicia en función de estos. Fíjense que desde la Diputación y a instancias de los alcaldes lo que pedimos del Gobierno autonómico es que se hagan públicos los criterios por los que se firman estos convenios. Y esto lo hemos solicitado, lo hemos pedido y lo venimos reiterando. A día de hoy todavía no hemos encontrado respuesta. Pero que sepan ustedes, que sepa la Xunta de Galicia como Gobierno, que el desacuerdo de gran parte de la provincia es total a la hora de aceptar los criterios establecidos en estos repartos bajo la firma de convenio. Porque es que, además, hay ejemplos a los que me voy a referir ahora. A veces resulta de una forma tan burda la forma en la que la Xunta acuerda con los concellos, que lo único que conocemos es la simple fecha de la presentación de estos convenios. Y claro, cuando uno contempla el DOGA, como es la convocatoria del Plan Urbe, se da cuenta de cuál es la trampa. Y se da cuenta de cuál es la trampa por la sencilla razón de que en un artículo
lo que dice es que las solicitudes se tramitarán por orden de llegada y que esas solicitudes se analizarán y cuando se terminen las consignaciones presupuestarias, aquí se acaba el Plan Urbe. Es evidente que hay un sistema de alertas por parte del Gobierno de la Xunta, que hay un sistema de avisos a los concellos a los que quieren favorecer y esto se demuestra muy sencillo. Hay 62 concellos en la provincia y resulta que en un plan tan importante como el Urbe solo hay 10 solicitudes aprobadas y el 80% son del Partido Popular. Tienen la documentación rapidísimamente, no tienen ningún problema y el balance es que de los 10 convenios firmados, insisto, el 80%, que se dice muy pronto, es por parte del Partido Popular y solo O Porriño e O Grove, a los que felicito porque desde luego debieron de hacer maravillas a la hora de poder seguir esta estela de los ayuntamientos del Partido Popular, lo pudieron presentar. Claro, es evidente que dentro de este conjunto hay casos muy significativos. El concello de Moraña tiene 4.000 habitantes y recibe más cantidad que o concello de Porriño, que tiene 18.500 habitantes, e recibe 3 veces máis que o concello de Grove, con máis do doble de habitantes. Seguro que tiene mucho que ver la presentación de las campañas electorales del señor Núñez Feijóo. Pero hay cuestiones muy concretas. Ayudas a los centros escolares, contestado y rechazado abiertamente por los alcaldes socialistas. Fíjense si será discriminatorio que tuvieron que rectificar, cuestión por la que no se distingue la Xunta y a instancias del concello, que lo tengo 2 asientos a la izquierda de mi compañero alcalde de Nigrán, tuvieron que rectificar. Pero también tuvieron que rectificar en la distribución de los fondos europeos relacionado con la limpieza de los ríos, Caldas, Cuntis, porque era tal el escándalo que tuvieron que rectificar y porque, evidentemente, en las instituciones comunitarias también hay controles. Eso sí, el concello de Cuntis, que tenía necesidades por 90.000 euros, se quedó en 20.000 euros. Pero como todo requiere de una imagen que le ponga más que 1.000 palabras, pues el caso es el anuncio de las obras de mejora en la vía PEO 234. Discurre entre Pontecaldelas e Cotobade. Y el anuncio que se hace público y lo que va a hacer la Xunta de Galicia se va a limitar al tramo que discurre en el concello de Cotobade. Por si algunos no se dieron cuenta, es un concello gobernado por el Partido Popular. Eso sí, la actuación autonómica termina donde comienza el concello de Pontecaldelas. Pero no se nos cae la cara de vergüenza de hacer estas cuestiones. Decía anteriormente a propósito de la cuenta general que cuando hablamos de caciquismo es que se lo ganan día a día. Lo dije y lo repito, y es verdad. Es que es una política caciquil el castigar a unos ciudadanos porque están en un término que ha votado otra opción política. Y que uno vaya por la carretera y esté en perfectas condiciones hasta aquí y como entramos en territorio socialista o de otra formación política elegido democráticamente, la estrada cambia. Bueno, esto es así, literalmente, y es, ya digo, el ejemplo. Por lo tanto, yo me imagino en los despachos. Sí, señora Muñoz, ríase, ríase, ríase mucho lo que quiera. Pero tengo más ejemplos, aparte de este. Tengo también ejemplos de lo que es la forma de actuar en política del Partido Popular de la moción de censura. Porque cuando el Partido Popular consigue cambiar un gobierno por una moción de censura, en Mos lo saben perfectamente y ahora lo saben en el concello de Pontecesures. En Pontecesures había necesidades de todo tipo. Ría, ría. Había necesidades de todo tipo. Había necesidades educativas. Esa usted, señora Muñoz, sí. Había necesidades educativas y nunca había presupuesto. Había necesidades portuarias y nunca había presupuesto. Pero siguiendo ese esquema que se inició en el Ayuntamiento de Mos y en otros, cuando se produce una moción de censura, todo cambia. Donde había necesidades y no había presupuesto, empieza a haber presupuesto y absolutamente todo se resuelve. Recuerdo perfectamente lo que ocurrió en el Ayuntamiento de Mos cuando
por el voto de un tránsfuga de otro partido, y luego, teóricamente, todos estamos en contra de los tránsfugas, pero ustedes no lo llevan a cabo, pues resulta que a partir de ese momento este concello, el de Mos, se inundó de obras, se inundó de asfaltado, todas las asociaciones tenían subvenciones y demás. Por lo tanto, de esto se deduce que la Xunta de Galicia no tiene articulado, como decimos en la moción, un plan estratégico global. Y nosotros pedimos que se diseñe ese plan estratégico global para que llegue absolutamente a todos. Entendemos que un plan de este tipo correspondería llevarlo a otras provincias de la comunidad autónoma. Pero debe de ser un plan diseñado con criterios objetivos, transparente, que recoja las infraestructuras viarias, sociales y educativas. Y aquí es donde llegamos a la contraposición de cómo gobernamos uno y cómo gobernamos otros. La Xunta de Galicia, con su actuación, evidentemente hace buenísimo, excelente e inmejorable a este Gobierno de la Diputación, porque frente a los pluses económicos que la Xunta de Galicia otorga a los suyos, aquí estamos en un desarrollo presupuestario de un plan concellos igualitario para todos, con los criterios conocidos, mejorando todas las aportaciones económicas y que dan, como hemos dicho en muchos debates, el protagonismo a los alcaldes y elevan a los ciudadanos a la condición de primera que debemos de tener todos, no como hacen ustedes, que los tratan como de segunda. Gracias, señor Font. Ten a palabra o señor Jácome. Bo día a todas e todos. Bueno, esquivando o tono electoralista que seguro que vai estar omnipresente nesta sesión, e indo concretamente o que é o acordo da moción, é que non hai moito que debater. O sea, criterios objetivos, transparentes, relación ás infraestructuras viarias sociais, as necesidades reais dos 62 concellos. Parece un pouco difícil o debate porque é moi sinxelo. Simplemente creo que é moi sinxelo apoiar este acordo. Pola nosa parte, terán o noso voto favorable. Grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Moldes, ten a palabra. Bos días, señora presidenta, bos días aos asistentes ao pleno. Falaba o señor Font de sorpresa. Sorpresa é o que pode pasar nesta casa. Sorpresa é que por parte do novo equipo de goberno se presuma de facer cursos de promoción do galego e que o portavoz do equipo de goberno fale en castelán. Sorpresa é que desaparezcan as sillas do salón de pleno. Sorpresa é que vostedes presenten mocións ás 5:01 da tarde, cando as comisións en este caso xa foron remitidas a todos os diputados. Eu non sei se é sorpresa ou é vergonza, ou o que non sei é se son contramocións. Logo, eu creo que, como dixo bastantes cousas, creo que debemos de aclarar bastante de todo o que dixo. Vostede falaba de que neste caso un plan da Xunta, un plan... Eu me imagino que o equipo, tanto o Partido Socialista como o BNG, pero sobre todo o Partido Socialista, que é quen presenta a moción, tendrá un grupo parlamentario. Vostedes poden presentar esta moción e debatir isto no que é na Xunta para poder debatir isto. Pero, claro, vamos a poñer o acento neste caso, nesta institución. Casi estamos de acordo en todo o que pon a moción, pero tamén estamos de acordo que vostedes apliquen isto nos seus convenios. A día de hoxe, todo isto que vostede fala de transparencia e demais, non xa é na cuarta comisión que lle preguntamos que sistema seguían para firmar convenios e a día de hoxe seguimos sin saber de que forma vostedes firman os convenios. Non sabemos por que uns concellos sí poden firmar convenios, outros non poden firmar convenios, uns teñen dereito, logo sería importante que todo isto que vostede lle exixe a Xunta, que podía facelo perfectamente, está no seu dereito, o seu grupo parlamentario que o faga, que lle reclamen, pero mesmo podría facer vostede co que sí ten competencias cos convenios. Xa é na cuarta comisión que lle preguntamos que criterios siguen vostedes para firmar convenios cos concellos. Que siguen? Por población? Que sistemas siguen? Porque uns sí, porque uns non? Logo, vostede falaba de que se firmaban convenios solo, en este caso, a Xunta lle daba subvencións ao Partido Popular.
vostede faga memoria de con quen firmaron convenios. Solo firman convenios onde goberna o Partido Socialista ou onde goberna o BNG. Despois falaba de temas discriminatorios. Vamos a ver, os datos a veces son os que son. Resulta que falaba vostede de centros educativos e os dous concellos nesta provincia que máis recibiron son nada sospeitosos de ser do Partido Popular. Foi, en este caso, o Concello de Cangas e o Concello de Pollo. Logo, eu creo que os propios datos xa descubren e descartan esa mentira que vostede dixo. Despois falaba da carretera de Cotobade e da carretera de Ponte Caldelas. Claro, aí temos un pequeno problema. O que non dixo vostede é que o alcalde de Cotobade puxo os terreos a disposición da Xunta e o alcalde de Ponte Caldelas, o mismo día que decía e protestaba nos medios de comunicación, mandáballe unha carta á Consellería dicindo que se poñía a disposición para traballar e demais. Logo, eu creo que o que lle ten que decir vostede a ese alcalde é que o que ten que facer é facer o que fixo o alcalde de Cotobade, poñer os terreos a disposición. Pero claro, me pon vostede o exemplo do alcalde de Cotobade que por parte súa ten unha obra parada que é a carretera de Forcarei. Tampouco sabemos se está parada porque é do Partido Popular. Pero a día de hoxe, esa obra que tiña que facer vostede, non a Xunta de Galicia, senón que vostede, resulta que a ten parada e, ao mellor, resulta que a ten parada por ser do Partido Popular. Logo, nós, o único que lle decimos, señor Fon, que nos parece todo moi ben, pero a veces, en vez de pedirlle ás outras administracións, como ben decía a presidenta, seguramente é porque estamos en época electoral e porque estamos en eleccións autonómicas. Pero o que teñen que facer vostedes é analizar que é o que fan vostedes. Vostedes, que lle din e por que non queren reunir os alcaldes? Porque simplemente nesa reunión o que pedimos é información e transparencia. Por que non se poden reunir cos alcaldes e explicarlle os criterios? Por que non nos queren explicar si na última comisión nos dixeron que nos iban a enviar por escrito cales eran os criterios para firmar os convenios? Por que non queren ser transparentes e decirnos cal é aquel criterio para firmar, en este caso, os convenios? Que sucede? Que se facemos un resumen de todos os últimos convenios que vostedes firmaron, pois a maioría deles son, incluso onde vostedes forman parte dos equipos de gobernos deses concellos, ou son concellos onde está gobernado ou polo Partido Socialista ou polo BNG. Por que non nos queren decir se se firman os convenios para deportes, para infraestructuras? Por que non nos queren decir se eses convenios se firman por ter máis de 10.000 habitantes, menos de 20.000 ou máis de 60.000? máis que reclamarlle os demais, o que pode facer vostede é predicar co exemplo. Seguramente vostedes son os mellores, seguramente vostedes son os que máis saben gobernar, os que mellor fagan as cousas, pero, sin embargo, sean coherentes, demóstrenno con feitos. O que vostede lle reclama a Xunta, aplíqueo vostede. Díganos dunha vez por todas cales son os criterios que se fan neste novo equipo de goberno para firmar convenios cos concellos. Diga vostede e traiga a debate desta casa onde vostede pode ter respostas cales son eses criterios. É a cuarta vez que lle preguntamos nunha comisión. Vostedes se comprometeron a contestarnos por escrito. A día de hoxe seguimos esperando. E despois, en resumen, e guiándonos polos feitos, vostedes traen hoxe aquí esta moción non por, en este caso, iniciativa propia. Vostedes o traen aquí porque o Partido Popular presentou unha serie de mocións e tiñan que facer algo. E o que fixeron foi presentar, neste caso, unha moción ás 5:01, cando xa todos os diputados ás 2 da tarde recibimos xa as comisións co orden do día e vostedes ás 5:01 do mismo día que xa recibimos a orden do día presentan unha serie de mocións que simplemente son contramocións dos temas que presenta o Partido Popular. Repetimos, simplemente lle pedimos, que incluso podemos estar de acordo, todo o que vostede lle exixe a Xunta, que vostede o aplique. Que vostede nos diga con transparencia cales son os criterios que ten para firmar convenios. Que nos digan por que uns concellos sí e por que uns concellos no. Simplemente eso. Todo o que vostede lle exixe a Xunta, aplíqueo vostede, porque así seguramente tendrá maior credibilidade. Moitas gracias. Gracias, señor Moldes. Señor Mosquera, ten a palabra. Sí, moi brevemente. O que se escoita realmente é absolutamente inaudito. Aquí que eu sepa, o que sepamos, convenios, polo menos a maioría, asiñaros por xacementos galaico-romanos, por asandeiros azuis, e despois hai dous concellos que non entran no plan concellos, que se fai mediante convenios, que son Pontevedra e Vigo. Non sei que máis explicación quere. Xo sabe.
Cando haxa outro convenio, infraestructura deportivas ou algún que sea, pide explicación, pero que neste caso está, o sea, repártese por criterio, extensión, poboación, os concellos máis pequenos levan máis cos que teñen, levan máis proporcionalmente, os máis pequenos andan en 100 euros por habitante, os máis grandes andan en 25, unha escala de gradación, todos igual. E os xacimentos galaicos romanos, por certo, que era algo que viña xa do goberno anterior, hai que facer os convenios para apoiar para os terreos e demais, para os terreos a ese convenio, e máis os dos sendeiros azuis, e pode haber por aí algún se cadra de algún campo de fútbol grande antes, e Pontevedra e Vigo, non hai máis. Non hai máis. Entón, non sei onde veñen explicación dos convenios, xa o saben de sobra, andan con esa trécola de explicación do convenio. Mire, creo que está clarísimo que esta Diputación está actuando con unha equidade descoñecida nesta Diputación, por suposto, pero seguramente en casi ninguna institución, polo menos en Galicia. Ben, creo que debíamos felicitarnos todos, e vostedes que teñen moitísimas alcaldías na provincia, pois máis. Bueno, o que é radicalmente brillante eso de facer a Asamblea de Alcaldes. Eso sí, que gobernaron ustedes tropecentos anos aquí e nunca tal generalidade se ocorreu. Nunca. A veces nin o recibían. E resulta que agora nos veñen cunha Asamblea de Alcaldes. A ver, nós como BNG podíamos apoiar, non estamos en contra da existencia de diputacións, pero entonces disolvámolas. Pero ahora que pasan a oposición, veñen con esa ocurrencia. Xa sabe o que ia pasar, as instruccións que trouxeran os seus, porque senón, dos seus, como nos poñen de acordo, que dicir, o que é da costa, o que é do interior, o que sea, cada un vai ter a súa excepcionalidade e vai querer barrer para asco a súa sardiña. Nós o que fixemos foi criterios obxectivos iguales para todo o mundo, e incluso temos que escoitar, díxeno antes, bueno, o 20%, pero díxeno antes, digo, ustedes, por exemplo, non se miraron o orzamento, é obvio. É que en cooperación hai este ano 45 millóns para os concellos e o ano pasado creo que foron 24. E sigue que a trécola. É que antes había máis, mire, collamos os papeles, colla o documento da Diputación que ustedes teñen, está colgado na página web, e mire, así de fácil. A ver, cooperación cos municipios. Ano 2016, 45, casi 46 millóns. Ano 2015, 27 millóns. Ano 2014, 24 millóns. E siguen ca trécola, que había máis, e que había menos, e que non sei que me dixo. Pois habría máis, e que vamos a facer? Non dai papeles calambarbas, aquí o teñen. Documento oficial aprobado neste pleno, algún deles, por certo, aprobado por ustedes, o do 14 ou do 15. E siguen, e siguen rayando. É que non se explica. Pero que é o que non se explica? É que todos os concellos non recibiron o que se comunicou cos criterios de extensión, poboación, número de núcleos e demais. E recibírono. Con autonomía total. Pediron o que quixeron. Non se impuxo nada. Saben a cantidad e pídena. Para tal obra, incluso cambian. Piden para unha obra e despois din non, esta obra non saleu, piden para outra. Na Xunta de Goberno hoxe mesmo acabamos de cambiar dúas outras obras. E os concellos de Pontevedra e Vigo non entran, porque a Diputación debe centrarse no de menos de 20.000, de 20 a 50, de 50, eleva unhas cantidades por habitante moi como a cuarta ou quinta parte do que levan os concellos máis pequenos, que deciden eles onde o fan mediante convenio. Onde está o problema? É público, está coñecido, non sei exactamente onde está o problema. Hai que escoitar continuamente o mismo matraco, bueno. Decidiron coller esa liña de tal, non son capaces de asumir que se poida gobernar sin a dedocracia e sufren. Bueno, pois creo que vai tocar 4 anos sufrir. Gracias. Por favor. Por favor, prégolle aos persoas, homes e mulleres que hoxe nos acompañan neste pleno que eviten facer comentarios
inda que o Goberno poida considerar que son agradables, pero certamente eu como presidenta teño que manter sempre a orden. Así que lles prego, por favor, que non fagan comentarios. Tengan a palabra para pechar o debate o señor López Font. Gracias, presidenta. De nuevo, se preguntaba el vicepresidente ahora en voz alta que qué más había que explicar y que qué más había que contar y que qué más había que decir. Bueno, yo creo, sinceramente, que tienen, permítanmelo cariñosamente, un problema de comprensión de lo que está sucediendo en esta Diputación y que no están muy atentos a cómo se aprueban las cosas, a qué se aprueba, a qué se decide, en qué ámbito se decide y lo que se decide. Y luego pondré algún ejemplo. Mire, esta no es ninguna contramoción. Nosotros no funcionamos como ustedes, ni mucho menos. Esta es una moción que surge de muchas reuniones con los alcaldes. Y se lo decía anteriormente, no vamos a renunciar a lo que nos corresponde como grupo provincial para denunciar en beneficio de la igualdad en esta provincia, no vamos a renunciar a traer mociones aquí. Toquen al Gobierno que toque. Y lo hemos demostrado sobradamente. Yo también me sorprendo de que usted diga que convenios, que tenemos que explicar, si es que es absolutamente nítido. Mire, el plan Concellos, que se lo decía el vicepresidente ahora, daba las cantidades, 45 millones, el plan Concellos es literalmente el convenio de convenios. Es un plan con mayúsculas, con letras de oro, que es el que realmente garantiza la igualdad de los ayuntamientos, con distintas líneas para que los ayuntamientos actúen en función de sus necesidades. ¿Pero qué quieren? Y además es que, sinceramente, no lo digo desde en plan desagradable, claro, cuando digo que aquí hay un problema de comprensión, es que el punto anterior aprobábamos un convenio con el Ayuntamiento de Vigo. Ya viene en la argumentación del convenio cuáles son las líneas del convenio, qué es lo que se pretende. Por lo tanto, en el triple vértice de Junta de Gobierno, Pleno y lo que se firma posteriormente, se está dando explicaciones permanentemente y hay transparencia. Una persona que esté atento a lo que se decide en este Pleno, a lo que se decide en Junta de Gobierno, como hemos decidido hoy en Junta de Gobierno, sabe perfectamente cuáles son los criterios. Por lo tanto, yo sinceramente no sé, no entiendo qué es lo que les falta literalmente a ustedes. Yo creo que a ustedes les falta la sorpresa, porque fíjese, voy a entrar en la que usted utilizaba, la sorpresa. Ustedes un año después siguen muy sorprendidos de todo lo que ha pasado. Ustedes, yo estoy convencido de que creían que íbamos a llegar aquí a favorecer a los nuestros. Pero literalmente, saben que a veces soy coloquial hablando y pensaban eso. Pensaban que íbamos a utilizar este Gobierno como ustedes lo hicieron durante muchos años. Y no, no. Nosotros, como dijo la presidenta, en nombre del Gobierno, el día de su elección, el día de su proclamación, venimos aquí para hacer democracia. Venimos aquí para atender al empleo, para atender a políticas de igualdad y de todo tipo y para garantizarle a todos los ciudadanos que la carretera no termina en un término municipal y empieza en otro. Y eso es lo que hemos hecho. Y eso está absolutamente demostrado. Yo, la verdad, es que, señor Mulder, me lo va a permitir, pero llevo una satisfacción inmensa de que usted diga que comparte todo lo que nosotros decimos. Y el pequeño pero que parece ser que le pone es que prediquemos con el ejemplo, con lo cual, como yo le estoy demostrando a ustedes que predicamos con el ejemplo, que lo llevamos a cabo y que es el eje de nuestra política, entiendo que usted va a salir de aquí convencido, usted y los demás, de que lo estamos haciendo muy bien, de que lo que proponemos en la moción es lo que le tenemos que pedir a la Xunta. Y claro, la satisfacción es total, porque si ustedes están de acuerdo con la moción que nosotros hemos presentado, entiendo que ustedes van a salir de aquí mañana o esta tarde diciéndole al Gobierno de la Xunta hemos aprobado esto y, por favor, hacerlo, que es una decisión. También les pido una cosa, que lo hagan rápido, que ese convencimiento de que ustedes están de acuerdo con nosotros, lo hagan rápido. No esperen al bautizo, no esperen al bautizo. Tiene que ser rápido, tiene que ser hoy, tiene que ser mañana. Y cuando se lo trasladen al presidente de la Xunta, pues, hombre, yo les diría que hagan un comentario. Presidente, actúa como están actuando
en la Diputación de Pontevedra, que seguro que tenéis mucho que aprender, y los diputados provinciales del PP, del Partido Popular, en el pleno del 16 de septiembre, dijeron que lo hacemos muy bien como Gobierno y que hemos implantado un sistema igualitario y garantista para todos. Enormemente contento. Gracias. O vicepresidente do Goberno da Deputación, o señor Mosquera, explicou extraordinariamente ben cal é o funcionamento de financiación desta Deputación, exactamente igual que o señor Fon, pero hai unha cousa que é importante engadir. Somos o primeiro Goberno que ten un acordo firmado dende o inicio, firmado polo BNG e polo PSDG, donde que se establece con total claridade que se presentou públicamente cal ia ser o modelo de financiación e ali aparecía tamén con toda claridade como se iba a financiar a través dun plan concellos a meirande maioría da nosa provincia e que as cidades de Vigo e Pontevedra recibirían financiación a través de convenios plantexando elas mesmas cales son os proxectos que queren desenvolver. Polo tanto, todo o mundo sabe na provincia como funciona a financiación da Deputación, non somente por como facemos as cousas, senón porque dende antes de conformar goberno xa estaba clara nun acordo de goberno firmado polas dúas forzas políticas. Polo tanto, vir aquí un ano despois a pedir información non é que lle sorprenda a presidenta da Deputación, que o que me sorprende a min ten pouca importancia, e que a xente da rúa ten que estar abraiada, porque todo o mundo sabe, menos os 12 deputados provinciais do Partido Popular. Bueno, paciencia. Sometemos a votación a moción do Grupo Provincial Socialista sobre solicitud da Xunta de Galicia dun plan estratégico global para os concellos da provincia de Pontevedra. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 15 votos a favor e 12 en contra. Pasamos ao punto 7 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para o impulso da área metropolitana de Vigo. Vai a defender alguén? Para a súa defensa ten a palabra a señora Muñoz. Buenos días a todos nuevamente. El pasado mes de julio, Vigo y su área metropolitana vivieron un día histórico con la aprobación el día 12 de julio en el Parlamento de Galicia de la Ley del Área Metropolitana de Vigo. Un día histórico porque Vigo y toda su área metropolitana veía por fin culminado un sueño de décadas, veía por fin un sueño hacerse realidad. Y un día histórico también porque esa ley contaba con el apoyo unánime de todos los grupos representados en el Parlamento de Galicia. Fue sin duda el broche de oro a un consenso que se había alcanzado entre los 14 concellos que integran en este momento el área metropolitana y la Xunta de Galicia, donde todos debieron poner de su parte para llegar a un acuerdo, en lo que sin duda es un ejemplo de cómo poner los intereses de los ciudadanos por delante de los propios. Entre los diputados provinciales que están aquí representados en esta Diputación, en este Pleno, hay 3 alcaldes, la alcaldesa de Mos, el alcalde de Redondela y el alcalde de Nigrán, que participaron activamente en ese acuerdo, con el resto de alcaldes del área metropolitana, con los alcaldes de Bayona, de Gondomar, de Moaña, de Cangas, de Porriño, de Salceda, de Fornelos, de Pazos de Borbén, de Salvatierra, de Sotomayor y de Vigo. Ellos saben muy bien, de primera mano, el trabajo y el esfuerzo que hay detrás de sacar adelante esta ley importantísima
insisto, no solamente para los concellos del área metropolitana de Vigo, sino también para toda la provincia de Pontevedra. Desde ese 12 de julio se han seguido dando pasos para la efectiva constitución del área metropolitana. El siguiente fue con la sanción el día 27 de julio por el presidente de la Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, en Vigo, de esa ley. El 1 de agosto la ley era publicada en el Diario Oficial de Galicia y entraba en vigor un mes después, a primeros de este mes de septiembre, y se están dando nuevos pasos de cara a esa Constitución. Sin ir más lejos, este pasado martes se aprobó en el Pleno del Concello de Vigo la designación de los concejales representantes de Vigo en el futuro área metropolitana. Pasos imprescindibles, todos ellos, de cara a la efectiva puesta en marcha de un ente fundamental. Porque hay que recordar que estamos en el primer paso, pero que ahora queda lo más importante. Queda un gran reto por delante: ser capaces de darle contenido, porque con la entrada en funcionamiento de la ley, cuestiones como la gestión de ordenación del territorio, la prevención de incendios, el medio ambiente, el transporte, son solo algunos ejemplos de todas las competencias que abarcará esta nueva entidad, todas ellas con el fin último, imprescindible, de dar mejores servicios a los ciudadanos y a un menor coste. En definitiva, estamos ante un nuevo modelo de organización que debe evitar duplicidades y mejorar la coordinación entre las administraciones, racionalizando el gasto y evitando duplicidades presupuestarias. Un acuerdo, además, que implica a todas las administraciones, no solamente a la Administración autonómica y a la Administración local de los concellos directamente implicados en ese gran pacto, sino también a la Administración provincial. Por tanto, estamos ante un gran reto en el que ese consenso histórico es imprescindible que se mantenga para garantizar que sea un éxito para los ciudadanos que son los verdaderos destinatarios de este acuerdo y que son los que realmente deben de sentir el efecto de tener ese gran área metropolitana. Y, por tanto, este gran reto exige la máxima implicación de todas las administraciones y, desde luego, la máxima disponibilidad y el máximo apoyo a las mismas. Porque no hay que olvidar que se está trabajando en favor de los ciudadanos y porque los ciudadanos no pueden tener la sensación de que estamos ante un nuevo ente, ante un nuevo organismo que finalmente no va a servir para nada, sino para constituir algo más que, una vez más, no van a ver los efectos en su día a día, en sus servicios, en sus mejores servicios y en los precios que pagan por ellas. Y en esa línea, sinceramente, sorprendieron este pasado mes las declaraciones del vicepresidente de la Diputación, el señor Mosquera, en las que manifestaba que había una paralización intencionada del área metropolitana o incluso dudaba de si la entidad tendría alguna competencia o alguna trascendencia, incluso dudando de la propia trascendencia de ese gran acuerdo logrado entre todos. Declaraciones que, desde luego, no parecen que sean muy afortunadas y que, bueno, probablemente serían malinterpretadas, con lo que yo estoy segura que hoy podremos escuchar esa aclaración del sentido exacto de esas manifestaciones. Yo, desde luego, señor Mosquera, no le voy a decir lo que le dijo el alcalde de Vigo, que se documentara usted antes de hablar. No, yo voy a esperar a escucharle y estoy convencido que aclarará su postura y estoy convencida de ese apoyo, como no podría ser de otra manera, a un área que va a ser en beneficio no solamente de todos los ciudadanos que integran el actual área metropolitana en su constitución, sino también de todos los vecinos de la provincia de Pontevedra. Porque en un ente de esta importancia no puede haber suspicacias ni generar dudas sobre el apoyo incondicional que debe de existir. Y esas dudas, por tanto, que han sembrado esas declaraciones deben de ser disipadas cuanto antes para que ese ente nuevo nazca con toda la fuerza y con todo el apoyo que debe de tener. Creemos fundamental ese apoyo y por eso traemos esta moción, con el ánimo, además, de que tenga el máximo consenso posible. Sinceramente, esperamos del Gobierno provincial
que no tiren de argumentario, que no empiecen con sus descalificaciones que ya son una costumbre en ellos, ya estamos acostumbrados, lo acabamos de presenciar hoy, que realmente piensen en el objetivo, piensen en la importancia de lo que se ha conseguido y, desde luego, piensen en mantener ese consenso que ha imperado en esa aprobación de la ley y que esperemos que se mantenga en el futuro, porque, insisto, será la garantía de que sea un éxito. Por tanto, presentamos esta moción en la que el título dispositivo del acuerdo queremos someter a este Pleno, que dice que se apoya desde la Diputación de Pontevedra, desde el Pleno de la Diputación de Pontevedra, mostrando el apoyo incondicional al área metropolitana de Vigo, demostrando la máxima voluntad de colaboración en su puesta en marcha, de acuerdo con las potencialidades que le da la ley. Por tanto, esperamos que esta moción sea aprobada por unanimidad, se disipen todas las dudas y, desde luego, trabajemos todos conjuntamente desde ahora mismo y desde la constitución del área, como han trabajado los que hicieron esta ley, los que aprobaron esta ley y los que están impulsando esta ley. Es una ley para todos, insisto, para todos los ciudadanos, en la que todos debemos de trabajar. Muchas gracias. Gracias, señora Muñoz. Señor Jácome, tiene la palabra. Bo día de novo. Ben, de momento a lei de área metropolitana está, como ben dicía xa a deputada, moi pouco desenvolta. Cando se empece a elaborar o regulamento, xa veremos ata onde chega. Eu creo que, ao menos en parte, moitas de nós sí que compartimos dúbidas de ata onde vai chegar. De todas maneiras, estas dúbidas razoables non sacan que, efectivamente, tiremos todos por esta área metropolitana. Así que non temos inconveniente en apoiar este acordo, xa que se chegamos a poñer a área en funcionamento, será un feito positivo e que, ademais, podería contribuir á eliminación de competencias desta institución na que nos atopamos agora mesmo. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. A verdade é que non pode por menos que sentirse sumamente importante ante unhas declaracións feitas á insistencia dun xornalista que foron extremadamente técnicas e que foron interpretadas como foron e que isto poida ter esa trascendencia ou este alboroto. Eu voume limitar a facer un resumo do que dixen e despois explico o fondo. En primeiro lugar, dixen e manteño, tanto individualmente como forza política, que facer área metropolitana, facer mancomunidades, facer os instrumentos de coordinación que acorden os concellos é un feito moi positivo desde o momento que demostra unha vontade de integración territorial que non podemos menos que aplaudir. Iso dixen claramente, expresamente. E, en segundo lugar, mentres teñamos o marco xurídico, a arquitectura institucional fixada pola Constitución, todos os organismos que se críen que non estén acollidos pola Constitución, ou seja, Estado, comunidades autónomas, diputacións e concellos, todos teñen bastantes dificultades para funcionar. É moi fácil entendelo, Alguén pensaría, por exemplo, que o que é a provincia, que non estamos en contra dela, podría funcionar ben se cada concello podía decidir se marchaba a provincia do lado ou non se marchaba? Foi o que dixen. E aí, incluso, hai un problema legal, por iso nós estamos por cambiar a Constitución. Entón, nese caso, expliqueino ali con calma, que se desaparecen as diputacións, habrá en cada zona un ente, comarca, área metropolitana, que se encargue desas funcións e, se está recoñecida na Constitución, aí non é voume, veñome, quero, non quero, senón que ten a súa auditoría. Resumidamente, foi exactamente o que dixen. Por lo tanto, apoio total á área metropolitana de Vigo, como a Mancomunidade do Morrazo, como a Mancomunidade Ullaumia, etc. Faltaría máis. Iso, por aí, non hai ningún problema. Pero, a maiores, hai outro problema. Que eu entrei nesta casa conversando cun señor que lle collí moito cariño, pero, por desgracia, morreu moi pronto, que era Castro, o secretario, que era un especialista en comarcalización.
E xa daquela, estamos falando no ano 91, xa daquela, sostiña, Castro sostiña, que era ten un libriño, ademais, sostiña que as comarcas podrían funcionar. E eu sostía a mesma argumentación. Van ter moitas dificultades, unhas funcionarán, outras non, porque son sobre unha base voluntaria, non están recollidas na arquitectura institucional fixadas pola Constitución. Bueno, creo que pasados moitos anos, o tempo veume dar a razón, que me gustaría non tela, me gustaría non tela, francamente, me gustaría non tela. Ben, hai outro problema, como decía, que faganse ustedes unha pequena revisión da arquitectura institucional dos estados do mundo e verán que aquí estamos xa excedidos. Estamos excedidos. En Estados Unidos, os estados grandes teñen 4 niveis, o federal, o estado, os condados e os concellos, e os pequenos teñen 3. Desaparecen os condados e os concellos. Vamos a Portugal, por exemplo, está en 4 e quería suprimir un. O sea, o da Unión Europea, o Estado Central, as cámaras e as freguesías. E quería suprimir as freguesías. E quedaran 3. Por exemplo, vai a Francia, vai a Portugal, vai ao Reino Unido, vai onde queira. Hai unha lógica, verdad? En un país como Galicia, en este momento estamos en 5 xa, 5 niveles de administración. Unión Europea, Estado, Comunidade Autónoma, Diputacións e Concellos. Obxectivamente, chuzar unha nivel institucional máis sin desaparecer outros é francamente difícil. Non hai país no mundo que teña tales niveles de administración. Por qué? Porque rematan pisando uns a outros. Non é funcional. Non é funcional. Miren os estados, miren China, miren Rusia, miren Estados Unidos, miren Canadá, miren o que queiran e non hai... Eso foi o que expliquei outro día, resaltando cada 2 minutos que se ve como unha iniciativa positiva en canto demostra unha vontade de vertebración territorial que moi boa falta fai. Eso foi o que dixe. Iso ten algo que ver con que dixera que a área metropolitana era de ser, non ten nada que ver. Nada que ver. Ahora, se dicir as cousas como unhas ve e como obxectivamente son así, pois é un problema, pois mire, iso comigo non vai ser, eu vou dicir o que pense e o que este seguro toda a vida. Toda a vida. O políticamente correcto e as componendas nunca foron, saben, xente de todos os grupos que están aquí, que me conocen, nunca foron a liña. Nunca foron a liña. Entón, a moción non sei exactamente que quere pillar, nós vamos votar a favor, obviamente. Ben, que quere dicir que estamos a favor, pero se votamos no Parlamento, se votamos en todos os lados. Claro que estamos a favor. É como se colle un, non que acaba de comulgar e di, ti és crente. Digo, mire, pois, home, non sei, que case diría usted tonto. Non, evidentemente non sería o meu caso o de comulgar, pero se un que acaba de votar, acaba de apoiar o que se di, usted apoia. Bueno, usted é tonto. Que pregunta é esa, non? Como digo, alcalde de Pontera, que pregunta é esa, non? Parece que é unha auténtica tontería. En todo caso, quero dicir, eu sí me gustaría que este debate fora a onde tiña que ir. Dicir, ves a necesidade de que haxa comarcas ou haxa áreas metropolitanas? Ben, fágase, pero ten que supoñer suprimir outros estamentos da administración, sexa agora, sexa a un tempo, pero ten que ir ese objetivo. Inevitablemente ten que ir ese objetivo. Inevitablemente, porque non resiste. E non é polo gasto famoso, que non é certo, que haxa máis nivel de administración ou non gaste máis ou menos. Eso non é certo. Eso non é certo. Non se aforra por suprimir concellos ou crealos. Non, é porque a administración están peleando, entonces a xente queda mareada, de que é a competencia. Esta estrada da Xunta, da Diputación, a quen lle reclamo, é do Concello, é da área metropolitana, non sei que, é un auténtico mareo, non funciona na práctica. Ten moitas dificultades para funcionar e miren ustedes todos os estados do mundo e xa verán exactamente o que sucede. Pois iso que digo, repito, pois non quedou claro. Moi positivo que unhas institucións gobernadas, e con cambios que hubo no proceso de signo político, se poñan de acordo en manifestar esa vontade de ter esa integración territorial. Correcto. Iso no actual arquitectura institucional ten serias dificultades, porque ou desplazan outras institucións ou creen esos problemas.
Foi o que dixen, que repito e repito aquí. Vamos a votar a favor da moción. Ten a palabra. Gracias, señor Mosquera. Gracias, señora Presidente. Bos días a todos. A verdade que unha lei que esperábamos no ano 2007, que tuvo un intento fallido no ano 2008 e sempre en contra do Partido Popular que se celebre no ano 2016, chámanos a atención, non? Eu a verdade que quería empezar esta intervención dicindo que a Diputación de Pontevedra, que a nova Diputación de Pontevedra é unha institución seria, é unha institución de xestión pública que a súa xestión ten que ser unha xestión seria. Traer este foro unha moción para apoiar unha lei aprobada polo Parlamento de Galicia e mostrar a vontade de colaboración para poñela en marcha de todos os seus términos é unha tomadura de pelo, señores do Partido Popular. As leis, gústenos ou non, apróbanse e obrigan o seu cumprimento, aínda que lle guste comprendelo, porque moitas veces non o practican. Pero o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista, membros do Goberno desta Diputación, cumpren e fan cumprir a lei e é de carácter obrigatorio que así se cumpla. Por outra banda, dende o ano 2012 hai unha lei aprobada no Parlamento de Galicia. Unha lei aprobada coa oposición da maioría dos grupos de progreso de Galicia. Unha lei que, como acostuma a facer o Partido Popular, foi feita sin consenso, sin participación e que imposición do Partido Popular. Unha lei que, como necesitaba da participación dos concellos, nunca se pudo levar á práctica, nunca se levou a cabo. Co cual que celebremos a lei do ano 2016, pois a verdade que nos chama moito a atención, porque unha lei que os grupos de progreso do Parlamento de Galicia e dos grupos de progreso destes 14 municipios implicados fixéronlle xirar o señor Feijóo e o Partido Popular, facendo unha nova lei, eso sí, dende o diálogo, dende o consenso, dende a participación, e eso todo foi promovido polos grupos de progreso desta Cámara, dos 14 concellos e, como non, tamén dos grupos de progreso do Parlamento de Galicia. Entón, que pidesen impulsar o cumprimento dunha lei que non lles preocupou, unha lei que podía estar aplicada en práctica dende o ano 2007, dende o ano 2008, dende o ano 2009, e que levaron de forma electoral no ano 2012, pois agora que nos digan no 2016 que esta lei se ten que levar á práctica, a verdade, como dirían os meus avós, ver para creer. Pero o Partido Popular xa nos ten acostumados a facer este tipo de cousas, decir neste pleno unhas cousas, decir outras cousas completamente contrarias no pleno de Pontevedra ou no pleno de Vigo ou no pleno de calquer municipio, porque o Partido Popular a verdade é que ver para creer. Nas súas posicións só buscan a confrontación, porque onde están cómodos? Na confrontación. Pero nós, os partidos de progreso, estamos cómodos na creación, no goberno, en facer cousas, e, sobre todo, facer cousas para as mulleres e para os homes da provincia de Pontevedra, buscando de forma intencionada un posicionamento diferente ante a nova lei da área metropolitana de Vigo, pois non é este nin o escenario nin a forma de atender os asuntos que xa están resoltos, polos cidadáns e que están xa resoltos polos gobernos de progreso deses 14 concellos e polos grupos de progreso da Cámara Galega, da Cámara Provincial e das cámaras dos distintos 14 concellos da provincia de Pontevedra. Eu pensei que iban a vir aquí a felicitarnos as forzas de esquerda, as forzas de progreso, por haber sido capaces de conquerir ese consenso necesario que o Partido Popular nin pode presumir de facer porque nunca o fixo, nin pode presumir de facer porque ano 2012 presentou unha lei que tuvo a oportunidade de sacar por consenso e non o fixo porque non acostuman a facer ese tipo de prácticas. A lei foi aprobada co voto favorable de todos os grupos da Cámara.
Un progreso longo e complicado, porque a lei de 2012 naceu sen consenso, como fan ustedes as leis. As fan no Parlamento de Galicia, as fan no Parlamento de España e as fan nos gobernos municipales onde ustedes están. E, sobre todo, estes 4 anos, unhas leis sin consenso e que danaban os dereitos fundamental das cidadás e dos cidadáns da provincia de Pontevedra e do Estado español. Hai moito por facer nesta provincia que demanda a nosa atención, o noso traballo, a nosa dedicación. Non nos fagan perder o tempo reproducindo debates que son estériles, debates que xa foron tramitados noutras cámaras. A lei consensuada é fruto dos grupos de progreso, non é fruto do Partido Popular, que fan as leis polo rodillo e que fan as leis co rodillo, como estamos acostumbrados a vivir nestes últimos anos e como vimos na Lei da Área Metropolitana de Vigo no ano 2012. Hai unha lei aprobada e incómoda de cumprir. Incómoda de cumprir porque fai que os gobernos destes 14 concellos sexan os que teñan que marcar o destino e o futuro da Área Metropolitana de Vigo, como resposta real e necesaria á cidadanía. Vese que isto da convocatoria de eleccións failles comprender moitos problemas. A verdade é que para ustedes, os señores do Partido Popular, é no único momento que escoitan, pero que non pensen que a sociedade galega é tonta nin é parva, porque seguramente apuren, como lles decía o señor Fon, apuren todas as iniciativas que lle teñan que pedir o Goberno autonómico, porque pronto habrá un novo Goberno autonómico en Galicia. Aínda que esta é unha moción inútil, sen contido, que non leva nada de contido, a verdade é que nos a vamos a votar a favor. A vamos a votar a favor porque non queremos que o Grupo Socialista se lle poda cuestionar o máis mínimo a posición que temos frente á área metropolitana. Porque nós estamos acostumados a que os señores do Partido Popular, dentro e fora do seu grupo, digan unha cousa e toda a contraria. Aquí hai diputados e concejales en moitas das vilas e cidades desta provincia que din unha cousa neste pleno e que din outra cousa no pleno de Vigo e que din outra cousa no pleno de Pontevedra. Porque a posición que ten o Goberno da Diputación é claro como a auga. O que ten o Partido Popular, a verdade é que eu claro non o teño. Pero tampouco me asoma, porque o Partido Popular pode decir unha cousa, todo o contrario, pode decir aquí A, B, incluso pode decir máis un e menos un, pode decir todo. Veíamos como o señor Moreira, portavoz do Partido Popular, se non o cesaron, decía nos medios de comunicación que estaba en contra desta lei. Non só eso, varios días, en junio, en marzo, e incluso, según Moreira, non cabe duda de que irá en detrimento esta lei da área metropolitana de Vigo da cidade de Pontevedra. Deste Pontevedra non podemos permitir ningún gesto neste sentido. Fuentes do Partido Popular dan por heito a ausencia deliberada no Parlamento cando se aproba esta lei. Isto é o que fan os señores do Partido Popular. Aquí vendes a defender unha lei e despois, cando teñes que votar, cando teñes que apoiar, porque xa podíamos ter aprobada no 2007, no 2008, fai 10 anos. En 2012 quixéchedes facer unha lei en contra destes 14 municipios en contra de Vigo, porque pensabades que podíades gobernar a cidade de Vigo e a área metropolitana de Vigo sen ganar nos concellos da área metropolitana de Vigo e no concello de Vigo. E a xente lles dixo así non. E fomos capaces de girar ese pulso e conseguir facer unha lei de consenso. E iso o conseguiu o alcalde de Vigo, a primeira teniente de alcalde de Vigo, o Goberno de Vigo e os grupos de progreso do Parlamento de Galicia. Fomos capaces de xirarlle ese pulso e ganarllo. Porque, sobre todo, non podedes facer política en contra das mulleres e dos homes, nin de Vigo, nin da provincia de Pontevedra. O Goberno da Diputación de Pontevedra ten unha postura clara, por iso vamos a votar que sí a esta moción. Unha moción que creemos que é innecesaria e, sobre todo, intemporal. Moitas gracias. Gracias, señor diputado. Vai pechar o turno? Creo que, vale, porque senón non sei se vai intervir, señora Muñoz. Ten a palabra, señora Muñoz. Gracias, presidenta.
Señor Mosquera, le agradezco sinceramente esas aclaraciones que ha hecho y la explicación a las palabras que pronunció en relación al área metropolitana. Yo creo que ha quedado claro el apoyo al área metropolitana de Vigo y al mayor desarrollo del área metropolitana de Vigo. Es cierto que en este momento y por los posibles conflictos de competencias que puedan surgir entre diferentes administraciones a la hora de la puesta en marcha, es preciso, y por eso insistía en mi primera intervención, en la máxima generosidad por parte de todas las administraciones implicadas y altura de miras de esas administraciones, para que se eviten duplicidades, para que en la cesión de competencias, además, sean claros, evitando claramente esas duplicidades administrativas, que cuando se ceda la competencia se ceda también la financiación y, por tanto, minimicemos riesgos. Yo creo que las bases están puestas en esa ley. Fue una de las cuestiones que también se abordó en la elaboración de la misma y yo creo que es uno de los temas más importantes, insisto, para evitar que existan esas duplicidades y que lo que tengamos es un ente ágil, dinámico y que le dé el mejor servicio a los ciudadanos. Por tanto, le agradezco su intervención, señor Mosquera. Señor Regades, lamento sinceramente no poder hacer lo mismo sobre la suya. Yo, sinceramente, les pedía, traemos una moción con el ánimo del consenso ya alcanzado, les pedía que no tiraran de argumentario, que no vinieran a contarnos la misma película de siempre, que tanto hemos oído, esa película que les gusta a ustedes de poner carnés de buenos y malos, ustedes son muy malos, los del PP, nosotros somos muy buenos, los del PSOE, y, sinceramente, yo creo que está totalmente fuera de lugar, igual que sus continuas descalificaciones, sus continuos insultos a los diputados del Partido Popular, igual que a concejales del Partido Popular. Yo le pediría sinceramente respeto, porque todos trabajamos por lo mejor para los intereses de, en este caso, la provincia y de cada una de nuestros concellos. Y le voy a recordar una cosa, cuando usted habla de que, claro, de que se le ha obligado al Partido Popular a ceder. Mire, yo le voy a recordar una cosa. Le voy a recordar que en el Parlamento de Galicia, a día de hoy, hasta que ha acabado esta legislatura, el Partido Popular tiene mayoría absoluta. Tiene mayoría absoluta y, por tanto, podía perfectamente tomar decisiones porque tiene mayoría absoluta. Claro, ¿qué pasa? Que ustedes confunden la mayoría absoluta con el rodillo, que es exactamente lo que están haciendo en Vigo. Aplicar el rodillo día sí, día también, con su mayoría absoluta. Decimos a no a todo porque sí, porque tenemos mayoría absoluta, somos más y les vamos a aplicar el rodillo. Pues no, como ve, hay otra administración y hay otro partido, el Partido Popular, que a pesar de tener la mayoría absoluta es capaz de llegar a consensos con otras administraciones y es capaz de llegar a consensos con otros partidos políticos. Y a ustedes lo que en el fondo les escuece profundamente es que esta ley la haya aprobado el Partido Popular. Porque ustedes lo que quieren, lo que les escuece y lo que les molesta es que por iniciativa del Partido Popular… Señora Muñoz. Señor Regades, le ruego que no interrumpa y que permita. Y, señor Bas, le ruego que no haga de presidente. No es necesario para nada. Siga usted, señora Muñoz, tiene la palabra. Gracias, presidenta. Insisto, les escuece que haya sido a iniciativa del Partido Popular y gobernando la Xunta de Galicia un gobierno del Partido Popular que se haya aprobado esta ley. Porque ustedes, que tanto defienden a Vigo y tanto defienden el área metropolitana, que son los grandes adalides, cuando gobernaron con el Bloque Nacionalista Galego en esa primera reedición de este bipartito que tenemos ahora en la provincia y en la Diputación de Pontevedra, fueron incapaces de sacar adelante una ley del área metropolitana. Eso sí, muchas promesas, pero realidades ninguna en absoluto. Y por eso están ustedes y siguen en el resentimiento. Miren, nosotros queremos mirar hacia adelante, porque creemos que el reto que tenemos hacia adelante es lo suficientemente importante como para trabajar conjuntamente, como para mostrar la máxima colaboración y como darnos todos de la mano. Se ve que unidos se puede avanzar mucho más rápidamente y mucho mejor que, desde luego, peleándonos entre unos y otros. Sinceramente, me preocupa si esa va a ser la dinámica que va a tomar el Partido Socialista a partir de ahora en el desarrollo de la ley, porque nos conducirá al fracaso. Esperemos que ese ánimo de consenso aún les quede algo dentro y que realmente tiendan la mano a otras administraciones, tiendan la mano a otros partidos
que gobiernan en otros concellos del área metropolitana y saquemos adelante lo que los ciudadanos están esperando que hagamos. El Partido Popular, desde luego, estará ahí. Muchas gracias. Bien, finalizado el debate desta moción, vamos a someterla a votación. Eu simplemente quería decir, para que conste, que eu endexamais escoitei o señor Regades descalificar nin insultar a ningún diputado nunca en ninguna dos plenos que ten acontecido, en ninguna roda de prensa, endexamais si poder mostrar posicións diferentes, pero insultar e descalificar nunca. O teño que decir, porque quero que conste en acta, señora Muñoz, non é certo o que vostedes di, o que sí que é certo, que moitos dos membros do Goberno sí que sufrimos descalificacións e insultos gravísimos por parte de algúns membros do Partido Popular. Nos endexamais ningún, en particular o señor Regades. O digo porque como estas cousas quedan recollidas en acta, que quede claro que é absolutamente falso. Por lo tanto, quero que quede claro. Imos votar esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular para impulso da área metropolitana de Vigo e permítanme que diga aquelo que decía Don Quijote a Sancho. Cosas veredes, Sanchos, que farán temblar as paredes. Poñemos a votación esta moción. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Popular, por la que se solicita a ampliación do Plan Concellos 2016 en 20 millóns de euros. Para a súa defensa ten a palabra a señora Arévalo. Sí, bos días, presidenta, señoras e señores deputados. Bueno, pois esta é unha moción que presentamos no sí que no tempo que nos corresponde, nunca despois de ser convocadas as comisións, como non podía ser de outra maneira, e co ánimo, evidentemente, de verse incrementada esa partida que consideramos moi importante, que é a que se destina directamente aos concellos da provincia de Pontevedra, e en este caso os que máis nos importan, que son os que máis necesitan desta institución, que son os concellos de menos de 50.000 e menos de 20.000 habitantes. Creo que é unha noticia moi boa para todos poder ver como hai unha liquidación positiva, unha liquidación do ano 14, que eso pois demostra que efectivamente estamos no camiño da recuperación económica do noso país. E ese ingreso extraordinario suponlle a esta Deputación 10 millóns de euros desa liquidación do ano 14. Por eso, pois, nos animamos a presentarlle esta proposta, sabendo de antemán, como todo o que presentamos aquí, que votan en contra, sexa de interés ou non. Nos felicitamos porque esta moción anterior a votaran a favor. A verdad que iso non ocurriu máis que 2 veces en este ano e medio, a pesar de presentar pois nada máis e nada menos que 40 iniciativas. Pero miren, a pesar de que nos voten a todo en contra e de que sigan co seu discurso de que todo o que fan é maravilloso, nos vamos a seguir facendo o que nos corresponde, o que é a nosa obriga, e que vir aquí con propostas claras e con propostas, por favor, e con propostas para o resto, para todos os concellos desta provincia. Vimos denunciando desde que se aprobou este Plan Concellos que non estábamos de acordo, desde logo que con moitísimas cousas que falaremos tamén, pero vamos a falar da cantidade. Unha cantidade claramente reducida en 20 millóns de euros do que tiñan antes os concellos o que teñen agora. Por eso nos parece que ante esa insistencia que levamos en este ano, máis esa chegada de 10 millóns de euros de fondos, pois que era o momento de pedirlle ao Goberno provincial que incrementasen as partidas para o que son os concellos. Nos parece que, a pesar de que esos orzamentos medraron, en ningún momento se viu esa implicación a fondo como lle pedíamos aos concellos, porque, miren, isto non solamente é un problema de fondos aos concellos, sino que tamén aos colectivos, porque creo que falamos millóns de veces, polo menos creo que en todos os plenos desta casa se falou da retirada de apoios a colectivos culturais, a colectivos deportivos e a colectivos sociais. E a verdad que aquí quería referirme concretamente ao señor Fon, porque eu estou contentísima de que o meu concello sea noticia todos os plenos desta casa. Moi importantes somos
non sei que problema ten vostede con Mos, eu creo que sí que o sei máis ben, pero non yo vou a decir aquí. Pero mire, Mos hai unha alcaldesa que gañou 2 veces consecutivas por maioría absoluta as eleccións, por eso está gobernando. É tan lícito gobernar con unha moción de censura como é tan lícito gobernar habendo perdido as eleccións, o que vostedes fixeron en Mos durante 4 anos. E a verdad, cando vostede fala de que a esa alcaldesa non se lle apoiaba, o fala, ademais, dentro dunha moción onde lle pedían que a Xunta de Galicia se implicara cos concellos. Pois sabe unha cousa, é que casualidade que os 4 anos de goberno socialista en Mos foron os 4 anos de goberno do señor Touriño. E que sí é certo que non apoiaron a alcaldesa nin o Concello. Eso é certo. Porque, miren, para empezar, esta señora que era alcaldesa pois se reuniu un día cun xefe de gabinete pensando que estaba sendo recibida por un conselleiro. Con iso, imagínense como trataban a alcaldesa de Mos, que efectivamente son testigo de que o goberno socialista da Xunta a ninguneaba. E por eso vostede ten eses recordos. Como non os vai a ter? Os tuvemos todos, que era un concello sin inversións. Sí que esta casa invertiu en ese concello. Sí que esta casa invertiu en aqueles anos en todos os colectivos de Mos e algún día llevou a entregar as cifras, porque son para que as teñan. Esas cantidades non as teñen agora. E aquí que hai xente de Mos no público do Partido Socialista, me alegro de que me estén escoitando, porque sí que no pleno de Mos, cando lle pido apoio para os colectivos, votan en contra. Está moi ben que me escoiten. E mire, non lle vou a falar máis desto, porque a verdad que eu son alcaldesa de Mos e creo que non merece a pena que siga debatindo con un concelleiro de Vigo que o que lle molesta moitísimo é que o Partido Socialista de Mos non sexa capaz de ter goberno xa nin de coña, pero cada vez perde máis concelleiros, eso é a realidade. Vamos a volver á moción e lle agradezo tamén que me permitiran facer este inciso porque normalmente nunca teño ocasión. Me quitan a palabra cando intento responder ás alusións que me fan. Si, ríanse, sorpréndanse, pero estou facendo un relato dos feitos. Si, eu espero tranquila porque sempre espero aquí, sempre. Mire, vamos á cuestión que é a falta de vontade. E a falta de vontade, pois que aquí un montón de veces lle pedimos que se visen incrementadas as partidas e a pesar de que o pedimos moitas veces non é posible. E agora que chegou pois este crédito extraordinario, pois creo que é o momento de que este grupo, esta voceira, yo fagan aquí en este organismo que é onde ten que ser que o pleno. Non solamente pois hubo unha reducción no que son nos fondos, porque ese é o único plan dirixido aos concellos, non? Sino que tamén nas iniciativas, nas propostas. Estábamos acostumados a unha diputación viva, a unha institución activa. Mire, eu teño aquí uns datos da páxina web que a verdad que son dignos de que os diga aquí, porque son os datos que ao final corroboran as miñas palabras que sempre dicen que son mentira. E aquí hai uns datos que no primeiro semestre do ano 15, que era o Goberno Popular, solamente en un semestre, esta casa contratou pois obras, servicios, suministros, por un valor de 30 millóns de euros. E vostedes en un ano, pois están solamente en 7 millóns de euros e a mitad son de publicidade. Esos son os datos que teñen vostedes na páxina web. E por eso nos queremos unha deputación que traballe, unha deputación dinámica, unha deputación viva, a deputación que existía hasta que vostedes chegaron ao goberno. É unha deputación tamén cercana aos alcaldes e que escoita os alcaldes. Cando lle decía antes que faltaban proxectos e programas, pois mire, efectivamente, vostedes se dedicaron a poñer en marcha algúns dos que había, cambiándolle o nombre, porque eran os que había posto en marcha este goberno. E claro, pois é un pouco de vergoña, non? Decir que se van a chamar igual. Por lo menos vamos a cambiar o nombre, pero eran exactamente iguais. Eso sí, todos comenzaron a destempo, con menos prazas e con menos participación. E me dá moita pena pois que aquí hai grandes funcionarios, persoas con moitas ideas, e que lle pediría que sigan deixando que poñan en marcha plans dinamizadores para os concellos desta provincia. A realidade pois é que despois de un ano pois estamos vendo que a Deputación non ten proxecto e a verdad que nós non estamos sorprendidos, xa nos o imaginábamos e os cidadáns me parece pois que xa tamén teñen claro que isto é o que nos espera de aquí aos 3 anos que faltan. Porque isto ao final pois é o que dan de sí os gobernos dos bipartitos
e dos gobernos que están divididos concretamente en dúas partes. Insístolle que este grupo leva 40 mocións presentadas, 40 mocións con iniciativas, 40 mocións donde me gustaría que, a ver se somos capaces a partir de agora, que as estudien, que nos escoiten e que vexan que ao final son iniciativas boas para esta provincia, para os colectivos, para os concellos, en definitiva para os cidadáns de Pontevedra. Nos non estamos de acordo con este plan concellos, non é a panacea, dende logo, nin é o que queríamos, pero sí que é o único plan dirixido aos concellos e por eso nos estamos a referir a él cando lle estamos pedindo que invirta 20 millóns de euros máis. Mire, nós non buscamos a confrontación política, a pesar de que sí a encontramos sempre, sempre, constantemente, pero o que buscamos é que de verdad escoiten, estudien e respeten o que presentamos, porque non son chorradas, nin son cuestións patéticas, nin son barbaridades. Son propostas que fai este grupo. Insístolle que temos a obrigación e temos o deber de facelas. E por eso vamos a seguilas facendo. E o que lle estamos pedindo é que se incremente esa cantidade que significa igualar a cantidade que tiñan vostedes cando chegaron a esta Deputación. Creo que xa estuvo ben de perder o tempo, creo que xa estuvo ben de improvisar, creo que xa estuvo ben de non ter os pés no chan. É o momento de empezar a gobernar para toda a cidadanía. É o momento que lles pido que atendan as peticións que lle estamos a facer e que non se rían delas porque somos o grupo mayoritario e coñecemos de primeira man as necesidades dos concellos porque, mire, aquí están alcaldes, alcaldesas e están tamén deputados que hasta ben pouco tempo foron alcaldes dos seus concellos e coñecen tamén de primeira man as necesidades. Moitas gracias. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señor presidente. No, estaba mirando por si o Jacome, o deputado Jacome quería intervir, parece que non. Queixanse de que presentaron 40 mocións, a maioría non pasaron de ser rogos ou algo así. E, a defensa que fixo é obvio o que está. Me parece que esas cuestións que está plantexando de que a un novo tempo, un non sei que, cansino, ustedes non sei que, eso nun mitin pode ser, pero estamos nun pleno. Diga algo concreto, diga algo concreto. Claro, non o pode dicir, porque a moción di claramente que agora hai unha financiación estatal extraordinaria de 8,7 millóns de euros. E di, basado en que hai 8,7 millóns de euros, busquen 20. 8,7 xa os ten, busque 20. Vale. Pero que resulta que non hai os 8,7. No orzamento, é que o problema é que non ven os papeles, non miran nada, caramba, parece mentira que a experiencia que teñen parte de ustedes. Xa dixen antes, na portadilla, na primeira páxina do orzamento, dille cooperación, ano 2016, 46 millóns, ano 2015, 27, casi se duplica, nada, non o miran, así, é menos, bueno, será menos. Vale, se ustedes o din, é igual. Bueno, pero se vamos un pouquinho máis adiante, aparece liquidación de exercicios anteriores de ingresos. Xa está contemplado o que ven a maiores e tamén o que houve que devolver. E xa está. Ora hai que axustalos, e cada 50.000 euros para arriba ou para baixo. Non hai máis. E non saben iso. O sea, non saben que no orzamento está contemplado xa eses cartos que agora ustedes descubriron. É que de verdade é francamente incrível. Non sei, o señor interventor, doi unha copia, pasoulle unha copia a todos os grupos. Está na página web, de verdade, que non sei, que é preocupante. Xa está os ingresos eses. Por si acaso, a señora Arévalo douse conta de que a moción non tiña ningún soporte, ningún. Entón, xa empezou a dicir, bueno, que a financiación extra que hubo este ano xa non fixo referencia ao que decía a moción. Non fixo xa prácticamente referencia. Claro, é que presenta unha moción que é o seguinte, enganámonos. Alguén escoitou que hai 8,7 millóns a maiores, entón, eses 8,7 non lle pedimos que os 8,7 vayan para os concellos, non, 20. Xa non sei onde sacarían os outros, pero vaya. Pero resulta que esos 8,7 non sabía. Entón, queda aquí unha moción falando de que los bipartitos, los tripartitos, los aireadores, non sei, de calquera cousa pudo estar falando menos do que é. E despois queixense de que, pero que vamos votar a favor?
Votamos a favor disto de que? De que? Que quere? Que pechemos o Príncipe Felipe? Xa teríamos 10 millóns. Vale? Que quere? Onde sacamos os cartos? Pero non chega a eso, senón que temos que darlle cartos tamén máis ás asociacións. Vale? Pois, teno fácil, unha maquiniña. Na miña aldea dicía pagar con follas de follatos, non? Agora xa non saben moi ben o que era a folla que teñen as espigas de millo, non? E tal, o follato, pagar con follas de follato, claro. Ou buscamos unha maquinilla aí para fabricar cartos, non? Que aquí na Diputación hai experiencia en facer cousas desas. Non fabricar cartos, senón os cartazes esos que se dedican a insultar a presidenta, a min e ao Xío, resulta que antes dese tipo tense feito aquí. Agora non se fan, evidentemente. Agora non se fan. Pero que non hai, hai que ser un pouco serios. Hai que ser un pouco serios. Ustedes están gobernando. O sea, están abusando nunha norma que non existe, que nos parlamentos sí existe. Se usted quere facer unha modificación presupuestaria, diga onde saca. Non diga que o goberno fabrica os cartos. Aquí como non é, pero ustedes están gobernando en cantidad de sitios, unha forza que pasa por ser unha forza seria, de orden, de xestión e demais. É unha sorpresa total e absoluta. Entón, non se queixen, cando presenten algunha moción que teña algún sentido, digamos, que pode ser encaixable, estudamos todas. E saben os diputados que se achegaron a facer aportacións fora os criterios das estradas, fora a calquera cousa que se estudaron. Que se estudaron, non hai ningún problema. Pero non nos presente cousas absolutamente imposibles e despois diga que non lle votamos. Sería unha gamberrada, porque poñámoslo ao revés. Ocúrrese agora que nós somos tan irresponsables como ustedes e digo, votamos a favor. E que pasaría? Os cartos non saen por ningún lado. Entón, votamos a favor e xa está, vamos todos contentos para casa. Xa me dirá. Nestes momentos na Diputación de partidas xenéricas que digan ustedes, non sei, ou de outras tal, onde hai eses 20 millóns? Onde os hai? Pois votamos a favor, se quere. Como os parvos, non? Que dixe a razón, mire, leva razón como os parvos. Non é serio, de verdade, non é serio. Por favor, fágano ver, fagan as mocións con rigor, miren, cando poñen algo nunha moción que sea certo, non monte un castelo no aire. Como alguén escoitou que había 8,7 millóns, pero xa sabía a principio de ano, xa están incorporados, xa están gastados. Como alguén escoitou, entón, non é serio. Gracias, señor Mosquera. Señor Regades, ten vostede a palabra. Está encendido. Ahora. A verdade é que a señora Arévalo, sea ela quen de forma voluntaria nos fale da súa moción de censura, pois sorpréndeme, non? Porque o Partido Socialista... Vostede, que sabe que lle teño un aprecio moi especial, seguro que me vai permitir que lle diga unha cousa. Mire, non entre. Digo yo de verdad. Non merece a pena. De verdad, é que non merece a pena. Todo o mundo sabe xa o que aconteceu. Eu prego como presidenta, e dende o afecto que lle teño, inda que a señora Arévalo fala sempre a metade do tempo de cuestións que non teñen que ver coas mocións, non o faga vostede, por favor. Correcto, señora presidenta. Lo único de decir que hai un pacto antitransfugismo que el PP incumplió en el Ayuntamiento de Mos. Por eso la señora Arévalo dejó el Partido Popular y ahora la vemos en la bancada del Partido Popular. Pero bueno, vamos a centrarnos en esta moción. Y yo quería empezar esta moción pues haciendo una foto de la provincia de Pontevedra y decir pues todos los ayuntamientos y todos los habitantes, mulleres e homes, que son gobernados por o Partido Socialista, 479.000, polo Bloque Nacionalista Galego, 152.000, outros partidos de esquerda, 105.000, a provincia de Pontevedra é gobernada por alcaldes de Progreso en 737 persoas, mentras que o Partido Popular, 737 dos grupos de Progreso frente a un Partido Popular que goberna nunha población de 210.000 persoas. Digo por unha reflexión e unha solicitude dos alcaldes, é dicir,
a maioría aplastante dos alcaldes de Progreso da provincia de Pontevedra, a maioría da población da provincia de Pontevedra non está de acordo con esta iniciativa impulsada e a verdade é que despois nos atopamos, señor Arévalo, que moitos alcaldes do Partido Popular en privado pois tamén nos din que están obligados, que eles non están de acordo con esta posición e que agradecen moitísimo a colaboración e o trato recibido por esta nova Diputación. Eu sei que vostedes están nunha posición de talante, de acercamento, de consenso, co cual estou convencido de que non vamos a votar que non a esta moción. Vamos a votar todos, non vamos a votar que non, porque estou convencido que despois dos argumentos que lle vou a dar, ustedes vai deixar de caer esta moción porque vais a dar conta de que os datos que usted está barallando, que os que usted está traballando, non son certos e que a posición da nova Diputación de Pontevedra é moito mellor cos concellos que aquela Diputación do ano 2015 que tiña un plan concellos de 27 millóns de euros e vamos a ir a cifra e vou entre vos e nós, vou ir contándolle a cifra pouco a pouco porque estou seguro que non vamos a votar que non porque van deixar de caer esta moción. Nese talante novo que lle miramos de intentar levar estes plenos desde a construción e non dende a confrontación e donde o insulto. Solicita na parte dispositiva incrementar o Plan Concellos da Diputación en 20 millóns de euros para repartilos de forma ausente entre a totalidade dos concellos da provincia de Pontevedra de menos de 50.000 habitantes. Para argumentalo, explican na parte expositiva que como o Plan Concellos está dotado de 40 millóns de euros, se pode incrementar en 20 millóns de euros máis por ter recibido 8,7 millóns de financiación estatal extraordinaria. Coas matemáticas non son vostedes nin rigurosos nin bous, eso é evidente, como tampouco non son moi hábiles entendendo como funciona este goberno, este novo goberno, porque de novo queixanse da nosa falta de vontade para atender as iniciativas do seu grupo. E repítolle, que non fan falta a vontade, nin a falta de estudio ou análisis, nin tan sequera decir que sí sempre. Eu creo que estou convencido de que van deixar de caer esta moción para que nos non lle teñamos que decir que non. Levamos un ano aquí. Ata a saciedade temos explicado este Plan Concellos. Un Plan Concellos que o primeiro acto que fixo esta primeira Diputación foi chamar a todos os alcaldes da provincia de Pontevedra e explicarlle as líneas que queríamos levar a cabo este novo goberno, que se acabaron os fondos de libre disposición e que queríamos facer un Plan Concellos dotado da maior cantía e que fose igual para todos. E vostedes siguen sen querer entendelo, a pesar de que é moi sinxelo. Non é máis que coller unha calculadora e valorar exactamente canto reciben os concellos da provincia de Pontevedra. Non é máis que revisar as actas da Xunta de Goberno e dos plenos para analizar coherentemente estas contas desta administración. Ímolo facer con vostedes e seguro que o vamos a entender. Nos piden que sobre os 40 millóns iniciais do Plan Concellos aportemos 20 millóns. Voulle ir debullando todas as aportacións que os concellos reciben desta nova Diputación e lles pido aos diputados do Partido Popular que o vayan sumando. Ademais do Plan Concello dotado de 40 millóns de euros para financiar 4 liñas de subvencións, por certo, un 33% máis que no ano 2015, que, repítolle, tiñan a cuantía de 27 millóns, os 60 concellos da provincia de Pontevedra menores de 50.000 habitantes en poboación están a recibir 7 millóns de euros de convenios plurianual para as dúas cidades máis importantes, para a cidade de Pontevedra e de Vigo. 7,5 millóns de euros máis para asistir técnica e económicamente os concellos. 1,5 millóns de euros máis na Caixa de Anticipos, 285.000 euros de suplemento do crédito para partidas de cooperación cos concellos que poden dotar de máis recursos, 1,88 millóns de euros para o suministro de composteiros e mellora dos montes nos concellos da provincia de Pontevedra, 7,37 millóns de euros para investimento en acción social primaria, atención ás mulleres, a un proxecto dirixido aos concellos e á cidadaniña e aos nenos en particular.
1,30 millóns de euros que poñemos a disposición dos concellos para asesoramento xurídico a través do Servicio Intermunicipal. 1,52 millóns de euros para o programa de becarios para os concellos. A verdade é que todo o que estamos dicindo lles debe facer deixar de caer esta moción. Pero non só estes argumentos, voulle dar máis argumentos. En cultura, dinamización lingüística para os concellos, 150.000 euros. Obras de rehabilitación do patrimonio histórico, 400.000 euros. Señalización de elementos históricos, 200.000 euros. En cohesión social, axudas aos servicios comuns básicos, 2,28 millóns de euros. Axudas básicas de emerxencias, 465.000 euros. Tamén para os concellos, en novas tecnoloxías, 325.000 euros que vamos destinar aos concellos da provincia para implantar a administración electrónica. E por primeira vez na historia desta Diputación vamos a invertir en igualdade 150.000 euros para poñer en marcha políticas de igualdade nos concellos da provincia de Pontevedra. Todo isto se asuma 32.325.000 euros. Por eso eu creo que van deixar de caer esta moción. Pero por si non son argumentos suficientes, ustedes pedían solo 20 millóns, vamos a seguir argumentando e sumando cifras a esta moción. Pero, ademais destas axudas para os concellos, a Diputación ven a aprobar liñas de subvención por concorrencia competitiva en todas as áreas de goberno destinadas a colectivos, clubs deportivos, entidades sociais e que lle un número tamén superior aos que estaban financiando na antigua Diputación. 1,6 millóns de euros para liñas de cultura destinadas a actividades culturais, dinamización da nosa lingua, festivais de cine e o programa Pontegal. 1,8 millóns para o Servicio de Cohesión Social destinados a subvencións de proxectos de entidade social, teleasistencias, programa Ruta coa Depo, Depo en Marcha, Tecendo Lazos, Depo Termal, Depo Ruarte, Depo Aventuras, e inclusión e formación en lingua estranxeira. 3 millóns de euros destinados ao deporte con subvencións de todos os clubs da provincia, convenios, compra de material, axudas a actividades e deporte nas escolas. 1,16 millóns de euros para o plan laboral de empresas e cooperativas da provincia e cofradías da provincia de Pontevedra. 585.000 euros en turismo, en líneas de axudas a actividades. Todo isto suma 8.145.000 euros que están a repartir entre todos os cidadáns e cidadás da provincia de Pontevedra, aos que temos que engadir 16 millóns de euros máis destinados á mobilidade e cuyos beneficios serán os concellos e os habitantes destes concellos. Sabes canto suma todo este custe por enriba deses 40 millóns do concello? 72.470.000 euros. Canto pedían ustedes? 20 millóns de euros, e no ano 2015 tiñan 27 millóns de euros cando gobernaban ustedes. Eu creo que a verdade, o goberno, a nova Diputación, fai un reparto máis xusto, máis igualativo e, sobre todo, un presuposto contando cos homes e coas mulleres da provincia de Pontevedra, cos homes e coas mulleres e cos alcaldes da provincia de Pontevedra. Gracias, señor Regades. Para poñer fin ao debate desta moción, ten a palabra a señora Arévalo. Gracias, presidenta. Mire, señor Mosquera, a vostede lle molesta todo. Sempre fai a súa exposición da mesma maneira. Bufando, que isto non pode ser, que aquí isto non son mocións, isto tiña que ser rogos e preguntas. Oiga, mire, vostede ten que respetar que nós temos un pleno o mes para traer aquí as propostas que consideremos. E se non lle parecen serias, oiga, respete un pouco, porque está reíndose todo o rato do que esta bancada lle propón. Parece que somos un normales. E mire, sinceramente, lle pode gustar máis ou menos, pero non veña aquí a darnos leccións do que se pode, do que non se pode presentar, do que a vostede lle gustaría debatir ou non. Eu xa sei que a vostede lle encantaría que os plenos fosen, pois, como facía antes a oposición, que remataba o pleno unha hora despois de comenzar, porque non había, pois, casi nin propostas por parte da oposición que tiña antes o presidente Louzán. Pero aquí hai unha oposición que traballa os plenos e, mire, é que algúns plenos, se non fora polas mocións que presentamos, non habería orden do día. Mire para atrás, no ano que vostedes levan gobernando.
É claro que presentamos 40 mocións que non son mocións, que isto é un mitin. Hombre, mire, antes de decir que nos vimos aquí a facer un mitin, creo que debería falar cos seus compañeros de goberno que son especialistas en eso, tanto no tono, como na sátira, como en todo o que dicen aquí, porque a verdad que a mí se me dice que traio aquí a moción de Mos, eu creo que quen o dice non ten memoria, porque quen a trae non son eu. O que pasa que unha, dúas, tres e constantemente te chega un momento que teño que pedir a palabra e falar do asunto. Mire, dice que descubrimos a pólvora aquí con isto. Eu creo que non me entendeu. O que aquí dixemos fai un momento, esta presentación desta moción, o que significa para nos presentar esta moción, xa llo dixemos cando presentaron o orzamento, señor Mosquera. Cando presentaron o orzamento, lle pedimos que incrementasen a partida dos concellos en 20 millóns de euros, a partida do plan concellos. E vostedes non nos fixeron nin caso. E, bueno, pois agora traémolo outra vez. E a colación, ademais, dese dato que temos, que evidentemente non ten que vir aquí a chamarnos burros, ni que vostede é moi listo, de que se non o sabíamos. Claro que o sabíamos, pero mire, que nos presentamos o que consideramos, e o que consideramos é que queríamos falar unha vez máis do importe do plan concellos. É o que estamos a falar aquí. Mire, 15 millóns de euros vostedes que traían no mes de xaneiro, aí xa pedíamos que fose destinado aos concellos. Sin embargo, pois nin caso. Vostedes teñen diñeiro para o que queren e para o que non. Acaban de contratar 2 asesores. Para iso sí que hai fondos. Para destinar máis o plan concellos non. Pero, bueno, señor Mosquera, non lle vou a dar máis a lata porque creo que hasta lle molesta que este dirixíndome a vostede, xa o deixo tranquilo. Con respecto ao señor Regades, bueno, antes quería decirlle ao señor Fon que decía, usted espere, espere, que ahora vas a ver. Non sei se me está amenazando, non sei, decía, usted espere, espere. Pregúntolle se é unha amenaza, simplemente lle pregunto eso. Eu sigo aquí esperando, a ver que é o que me trae vostede, non? Regades, me vou a dicir a vostede, señor Regades, mire, se quere facer un repaso a súa chegada ao goberno e a presidenta, pois efectivamente o único que hubo cos alcaldes foi unha foto, nada máis. Nada máis. Pero sabe unha cousa? Esa foto que vostedes sacaron a bombo e platillo non se produxo máis veces. O gallá houbera máis fotos cos alcaldes e coas alcaldesas aquí sentados falando, que é o que llevamos a pedir despois. Pero vostedes tamén ese día dixeron prácticamente todo o rato o mismo. Isto non había pasado nunca, esta foto con todos os alcaldes da provincia. A verdad que se nota que hasta que chegaron a esta casa non sabían como funcionaba. Porque, mire, non foron unha, nin dúas, nin tres, foron moitísimas veces as que aquí nos reunimos os alcaldes e alcaldesas co presidente ou co deputado do ramo cando se trataba de algún asunto. Señor Regades, eu non esperaba que me dera razón, ni moitísimo menos. Hombre, pero que me veña a contar aquí o orzamento, pero si antes tamén había ese orzamento, tamén había, non había en ruta coa Depo, había Coñece a túa provincia, de eso falaba eu antes, da cantidade de programas que repetiron, eran programas que xa había antes e non fixeron ningún novo, os balnearios, os cursos, atención ás mulleres, etcétera, etcétera. Pero mire, o que lle pido é máis financiación para a partida dos concellos, financiación. Dou por suposto que saben que antes había plan de becas, plan de emprego, programas dinamizadores cos colectivos, deportivos, culturais, todo eso xa o había antes. Eu non o conto en ese plan concellos. E as contas, delle a volta que den, faltan 20 millóns de euros que lle vimos a pedir. Moitísimas gracias. Obligada a ter que intervir como presidenta para decirlle á señora Arévalo que non se pode empregar a mentira como forma de intervención. A vostede aquí non amenazou nunca ninguén. Non se pode utilizar as palabras de un deputado que di vostede espere, que llevou a respostar os seus argumentos para decir que se amenaza a vostede persoalmente. Sin embargo, señora Arévalo, sí que lle teño que decir que sí que hai deputados na bancada do goberno que son ameazados, e gravemente, e gravemente. Por certo, o fan terceiros, pero as mentes pensantes non están moi lonxe. Así que, por favor,
non se usen esas cousas, porque iso queda na acta e non poden quedar esas cousas nas actas. Eu me veo obrigada a defender aos deputados do Goberno como presidenta. A vostede endesamais amenazou ninguén, señora Arévalo. E mire, eu, que como os alcaldes falan conmigo, tamén me vexo obligada a falar en nome desos alcaldes. Miren, a maioría dos alcaldes desta provincia, progresistas, que son socialistas, nacionalistas, de En Marea ou independentes, todos me dicen que non eran recibidos nunca, polo anterior presidente. Algúns estaban hoxe aquí presentes e máis o dixeron en voz alta dende as bancadas. Así que eu creo que de verdad que temos que ser serios. A partir do próximo pleno, todo o que aquí se diga se vai gravar en streaming, toda a cidadanía o vai a poder escoitar e eu espero non ter que intervir moi a miúdo nesta deputación, nestes plenos, para ter que decirlle a xente que non é verdade o que se di dende a bancada popular. Vostede ten dereito a presentar todas as iniciativas que considere, sexan aceitadas ou non o sexan. Consideremos o Goberno que vostede o que pide é unha ocurrencia, porque vostede pide 20 millóns e nos adicamos 32 millóns máis que os 40 que ven no plan concellos, por lo tanto 72 millóns de euros, vostede nos pide 12 menos dos que invertimos, pero vostede ten todo o dereito, claro que sí, a presentar o que queira. O que non ten é dereito a decir cousas que non son verdade, porque quedan nas actas e logo os historiadores do futuro teñen que ver recoñecido que o que está a acta corresponde coa realidade. Algúnas cousas as que vostede di non corresponden coa realidade, señora portavoz do Grupo Popular. Ben, matada esta moción, a sometemos a votación. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular por a que se solicita ampliación do Plan Concellos 2016 en 20 millóns de euros. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos a favor, 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 9 da orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista sobre as axudas da Xunta de Galicia aos concellos polos temporais de inverno. Permítanme que lles pida que sexan o máis breves posibles. Podemos estar aquí todo o tempo que faga falta, sen dúbida, pero, bueno, xa son horas avanzadas da mañán e seguramente con menos de 10 minutos son vostedes capaces de defender a súa posición. Lle paso a palabra, señor Font. Muchísimas gracias, presidenta. Yo también le tengo a usted un aprecio personal y se lo agradezco hoy infinitamente la defensa que está haciendo institucional dentro de lo que es el debate político de los que intervenimos. De los que intervenimos políticamente, damos argumentos para ser rebatidos o para estar de acuerdo, pero argumentos políticos. Debo de decir que desde que soy diputado nunca he hecho una alusión personal. Nunca he dicho nada desagradable de nadie, salvo lo que pueda molestar que en el debate político sean mis argumentos. Y, por lo tanto, agradezco a la presidenta el que haya dicho el tema de que yo no amenacé a nadie porque simplemente esperé a mi turno. La señora Arévalo entiendo que se confundió cuando pensó quién le iba a contestar. Yo, cuando intervengo, no sé quién va a contestar. Desde las filas del Partido Popular pensó que iba a contestar yo y entonces se dirigió a mí. Y por eso, como yo no era la persona que iba a intervenir en la moción, pues dije que cuando llegase mi turno intervendría. Porque no sé por qué, señora Arévalo, ha cogido en este año una inquina personal hacia mi persona que sinceramente no la entiendo. No la entiendo y se lo voy a explicar. Porque, mire, yo políticamente puedo ser muy correoso, pero yo no le he faltado a usted el respeto nunca. Todavía usted está pendiente
de pedirme disculpas por Font. haberme insultado en este pleno. Señor Font, Y como decía, sí. a presidenta pideu que se abreviara, que estamos falando de cousas Sí, voy a intentar diferentes. abreviar. En outro pleno aclaramos eso. Voy a intentar abreviar porque el texto de la moción luego va a ir rapidito. Pero sí le quiero decir una cuestión, y es que me dijo algo ciertamente desagradable, y es, usted y yo somos concejales, y usted posteriormente es alcaldesa. Y usted, en un alarde de suficiencia personal, dijo que una alcaldesa de Mos no iba a contestar a un concejal del Ayuntamiento de Vigo. Pues mire, somos los dos concejales. Creo que nos merecemos el mismo respeto, el que tengo yo por usted, que el que usted debería de tener por mí, seamos concejales de donde seamos. Bien, presentamos esta moción y voy también a empezar por el final, instando a la Xunta de Galicia a modificar el plan de emergencias de la Consellería de Medio Rural e incluir a la totalidad de los concellos que solicitaron no mes de marzo axudas para arranxar desperfectos do temporais. Esto es muy sencillo. En el mes de enero y en el mes de junio nosotros presentamos mociones en este pleno para que la Xunta de Galicia asumiese cuáles eran sus competencias en relación con las inundaciones. Por parte de la FEGAN se hizo un trabajo de recopilación, también a instancias de la Xunta de Galicia, de los daños que habían tenido los distintos ayuntamientos. Esto se hizo y esto dio como resultado el que 33 ayuntamientos diesen sus correspondientes desperfectos y demás. A partir de ahí, es cierto y se comprobó en una reunión en el mes de junio a la que asistí en primera persona, de que la Xunta de Galicia no había contado ni con las diputaciones ni con los concellos a la hora de evaluar este tema, pero el vicepresidente de la Xunta, señor Rueda, salió con el conejo de la chistera diciendo que esto tenía que ser asumido en tres partes, que la Xunta estaba dispuesta a asumir, pero que otra parte la tenían que asumir las diputaciones y otra parte los concellos. Ciertamente esto fue rechazado en esa reunión por las otras diputaciones, salvo la de Ourense, que tenía mínimos gastos, pero también por la de Coruña y por la de Lugo fue rechazado. Pero algo también muy importante, fue rechazado por la delegación de Gobierno, que no asumió esos tercios. Entonces, bueno, nosotros aquí, después de reuniones con los alcaldes y siendo este un tema muy importante, hemos venido reclamando el que la Xunta asumiese ciertamente sus competencias. Y es verdad que estamos en campaña electoral y es verdad que aquel que sabía cuándo se iban a convocar las elecciones manejó los tiempos, porque frente a la demanda que se venía haciendo razonable de ayudas y de subvenciones a los concellos, como ya hizo el señor Touriño y como ya hizo el señor Núñez Feijóo, en otros momentos, casualidades de la vida, al día siguiente de la disolución del Parlamento y de la convocatoria de elecciones, la Consellería de Medio Rural convoca a 13 alcaldes y alcaldesas de Pontevedra en la delegación de la Xunta de Pontevedra para comunicar que hay un plan de emergencia por 1 millón de euros. Para no repetirme, esto tiene mucho que ver con la anterior moción y con el clientelismo. Resultado de esa reunión, 1 millón de euros para 13 concellos. La totalidad de los 13 concellos gobernados por el Partido Popular. Auténtica cacicada, dejando a 3 concellos fuera, como fueron Ponteareas, Pontecaldelas e Caldas. Y ya el colmo, por no enfatizar mucho más, es que se incluye en ese plan de emergencias a 4 concellos que ni siquiera lo habían solicitado. Y no prejuzgo si tenían o no daños, pero lo que sí es cierto es que no lo tenían solicitado. Por lo tanto, el resumen, numéricamente, es ciertamente estremecedor. De 33 concellos que argumentaron que tenían desperfectos, que tenían daños, solo se atiende a 13, de esos 13 se excluyen a 3 y se aprueba a 4 que no estaban. Bueno, insisto que por no extenderme, esto es simple y llanamente la política del Partido Popular desde la Xunta de Galicia, una forma de actuar en campaña electoral, una forma de discriminar a concellos que sí han tenido desperfectos y sí que han tenido daños ocasionados por las inundaciones y es una forma de no atender a todos los que se debe. Por lo tanto, y les garantizo que en sintonía con los alcaldes, con los concelleiros y con los gobiernos de estos gobiernos que no han sido atendidos, presentamos esta moción para que se modifique ese plan de emergencia. ¿Estamos en el momento idóneo?
Estamos a día 16, las elecciones son el día 25, por la celeridad con la que el señor Núñez Feijóo ha ido rápido en otras cosas, en hacer agentes forestales, funcionarios de la Xunta, creo que el plan de emergencia lo puede modificar en 24 o en 48 horas. Gracias. Gracias, señor Font. Señor. Sí, gracias. Bueno, gracias de novo. Eu quería tamén intentar ser o máis breve posible, pero quero deixar claro, o tempo que queda aí me parece que non é o que me toca. 2 minutos non creo que me cheguen, Señor Font, eu fixen unha pregunta, eu non fixen unha afirmación. Como a presidenta está moi preocupada no que quedan as actas, eu preguntei se me estaba amenazando. Non afirmei que o estuvera facendo. Quero que eso quede claro, desde logo, que se vostede pretende casi levar ao terreno personal que teño eu contra vostede, eu creo que está completamente confundido. Mire, eu, hasta o día de hoxe, espero que sea así sempre, creo que teño unha relación normal con todos os deputados. Normal e de respeto. Outra cuestión é que aquí no debate político, pois ás veces as cuestións que se digan non gusten, pero non entenda vostede que eu teño algo contra vostede, porque que lle quede claro que non é así, dende logo. Si en algún momento a mí me pudo haber gustado menos algunha expresión que fixo, pero non lle dixen nada. Evidentemente estamos no debate político. Vou a intentar ser o máis breve posible, como decía, e quería decir que, bueno, a verdad que xa o comentaba Ángel, o meu compañeiro, e vou a volver a decir eu aquí, que é lamentable, oigan, que en 2 meses, pois como non teñen idea, nin teñen, pois a verdad que moitas ganas de facer as cousas, traen a mesma moción para cubrir o cupo das 2 mocións. E ainda encima de traer a mesma moción, ainda encima presentan tarde, porque o que fan vostedes é esperar a que presentemos as mocións, a ver que presenta o Partido Popular para ir coa contramoción, e ainda encima ás 5 da tarde, unha vez convocadas as comisións. E por eso quero dicirlo aquí, que vostedes van sempre a rebufo do Partido Popular. Mire, hubo un montón de cuestións que se salvaron en este ano, como o que foi a Copa Deputación e moitísimas cousas máis. O poñer en marcha o Parque de Maquinaria, gracias ás iniciativas que presentamos aquí, inda que nos voten en contra, pero despois lle valen polo menos para espabilar un pouco. Pero non solamente eso, sino que o que lle falaba antes, pois van a rebufo do que tiñan, que o fan igual, cambiándolle o título das cousas, pero isto xa é o máis fuerte. Que presenten mocións en función do que este grupo presenta. Pero, bueno, pois a verdad que, queridos compañeros deputados, vamos a seguir traballando, porque polo menos así o Goberno se vai sumando o que nos presentamos. Miren, no mes de xaneiro e no mes de febreiro, voulle repetir casi o que dixen aquí fai 2 meses, porque é o mismo. Evidentemente, hubo unha desgracia en un montón de concellos de Pontevedra, unha desgracia de inundacións, do que foron os temporales, e todos os concellos afectados tuvemos que recurrir a todas as administracións pedindo axuda. Un total de 33 concellos, 150 en primeiro lugar de Galicia, despois quedaron en 33 concellos os que Meteo Galicia, según eses criterios obxectivos deses 80 litros por metro cuadrado, pois decidiron que eran aqueles prioritarios a actuar en eles, pois son os que desde a FEGAN de alguna forma trata de chamarse a Xunta, de chamar ás deputacións para buscar unha solución a estes concellos. Mire, señor Font, por moito que vostede me diga de que foi un acordo casi de todas, excepto de Ourense, eu lle digo que non. Vostedes foron a única deputación que desde o primeiro momento dixeron un no rotundo. Coruña e Ourense se mostraron favorables, e Lugo, pois concretamente teño aquí escrito que decían que estaban esperando un cambio de criterios establecidos para determinar as zonas de actuación preferente. E Pontevedra elude responsabilidades. Vostede concretamente dixo en esa reunión, home, se hubiéramos sabido isto, pois hubiéramos incluído no plan concellos. E sabe que lle contestaron? Home, se temos que contarlle que está chovendo en Pontevedra máis de 80 litros por metro cuadrado en moitos concellos, apaga e vámonos. En unha situación de emerxencia significa que non está prevista. Para non so grave desto,
non é que vostedes lle den a espalda pois, a un acordo posible que intenta ter a FEGAN ou a petición da Xunta de Galicia de facer un convenio de varias administracións. Non, para nós o grave é que a quen non escoitan, a quen non axudan o auxilio que piden son, ao final, a eses concellos. Pero o peor de todo, cando vemos esta moción, cando lle decimos que deixen a confrontación dunha vez e non presenten mocións por presentar, por cubrir o cupo, e o decimos con argumentos, oigan, porque, mire, o que non pode ser é que vostedes, primeiro, non atendan os concellos que lle están pedindo axuda. E despois, encima, a única administración que sí se mostra favorable, que tende a man e que se senta a ver cantos fondos pode incluir en estes concellos, vostedes veñen aquí arremetendo contra ela simplemente por unha cuestión, porque estamos en campaña electoral. E isto é o mundo do revés, señor Fon, o mundo do revés. Mire, eu llevo a facer unha petición e que creo que con esta moción deberían cerrar xa a esta etapa de confrontación constante pedíndolle pois, a outras administracións que fagan non sei cantas cousas cando vostedes non a fan. Esta campaña de e tú más, e tú más, e tú más, a que vimos todos os plenos acabando ás 4 da tarde, oiga, paren xa. E de verdad, falemos do que sí nos interesa, que este é o pleno da Deputación de Pontevedra e onde se fala pois, dos fondos desta casa e por eso nos vamos a centrar a moción en esta casa. Sí quero decirlle pois, que aquí hai algo que falta clarísimamente que é o compromiso. E un cando goberna significa que ten que comprometerse, que ten que tomar decisións e vostedes aínda non se deron conta de que xa non están na oposición, de que están gobernando desde fai 1 ano e medio. É moi fácil estar na oposición e botarlles que estamos gobernando a culpa de todo, hasta da choiva, si me descoido. Pero agora están vostedes gobernando e o que lle vamos a pedir é que se comprometan, que gobernen, que tomen decisións e que deixen de estar disparando constantemente, que non é o que lle corresponde. Comprométanse cos concellos que lle están pedindo que necesitan axudas. Escoiten os alcaldes, despois falaremos deso, e presenten un programa de goberno. Me dixo outra vez o que me dixo pois, na primeira vez que presentou esta moción, porque ao final pois, estamos a falar repetidamente do mesmo, que a Xunta que tiña que asumir todas estas emerxencias. Mire, iso non é así. Iso non é así. Léame onde dice que sea así. O primeiro que lle vou a decir é que aquí sí que hai unha lei clara, que é a Lei de Bases de Réxime Local, e dice claramente que a Deputación ten que asistir tanto económicamente como técnicamente aos concellos pequenos e medianos da provincia, que é a súa obriga. Que mellor situación, que unha situación de catástrofe, de emerxencia, de inundacións, que mellor situación para axudar os concellos da provincia. Pero é que, por máis que busco, pois mire, a Lei de Emerxencias que vostede pretende leerme, hai que leela inteira, e non solamente a parte que interesa como fixo na súa primeira intervención de fai 2 meses. E sí que dirixe as obrigas á Xunta, á Deputación, aos concellos. Claro que hai que leela inteira. Ríase, ríase. Ríase que eu tamén xa estou acostumbrada a que cando interveño vostedes se rían. Non pasa nada. E dice que recoñécese o dereito dos cidadáns afectados por unha catástrofe ou calamidade, a restauración dos servicios esenciais, a rehabilitación das zonas afectadas polos sinistros e o retorno da normalidade. Non dice que sea a Xunta de Galicia. Donde dice que sea a Xunta de Galicia? En exclusividade. Eu non o encontro. Cando teña aí unha exclusividade escrita de que correspóndelle únicamente a Xunta de Galicia, pois entón tendrei que rectificar, pero eu non o encontro en ningún sitio. Pero ben, o contido desta moción sí que deixa claro que están recoñecendo que a única administración que lle tendeu a man os concellos cando necesitaban foi precisamente a entidade autonómica e por eso, pois, nos alegra de que polo menos eso o teñan claro, pero o que non vamos a permitir é que sigan na confrontación permanente arremetendo con quen está axudando cando vostedes deixan tirados os concellos, non axudaron a ningún, miran para outro lado e o único que fan é repetir unha moción donde balóns fora. E os datos que vostede dada, os vou a repetir. 150 concellos en un primeiro momento, que acabaron sendo 33, porque hai que establecer un reparto de uns criterios obxectivos, que mellor que a entidade que o fai que Meteo Galicia polo número de choivas de auga de os 80 litros por metro cuadrado. E mire, a realidade de todo isto é que había 14 concellos que despois foron, remato xa, que despois foron 19,
e que todos e cada un recibiron axudas. O que non a recibiu foi porque non as pediu. Hubo dúas líneas para os menos de 10.000 habitantes. Unha orden donde hubo concellos que non pediron a axuda, como o Concello de Mondariz, por exemplo, e os que tiñan máis de 10.000 habitantes, o Concello firmou un convenio co organismo autonómico e está aí para ver. E mire, eu o que lle propoño aquí é unha emenda que seguro que van a rexeitar, pero creo que aquí caben dúas posibilidades chegados a este punto. Que sigan mirando para outro lado e dicindo que balóns fora e que a Xunta siga asumindo, ou que asuman pois que hai que poñer fondos e hai que seguir axudando os concellos porque falta cantidade, porque non asumiu toda a Xunta de Galicia. Poñan o 50%. Ainda boa que íbamos ser todos breves, sí. Señor Fon, pero si pode ser breve. Pues lamento muchísimo, presidente, lamento muchísimo el que a lo mejor consuma el tiempo, pero por parte de la señora Arévalo se dijeron cosas fundamentales que en principio hay que contestar. Mire, la primera, que nos demos cuenta que estamos gobernando, le aseguro que me di cuenta desde el primer día. Desde el primer día que me senté aquí, viendo que hacíamos lo contrario de ustedes, ya me di cuenta que estábamos gobernando y que estábamos gobernando bien. Usted, del tema de confrontación, tiene otra consideración y connotación, le da la palabra distinta a mí. No, que va. No confrontamos. Ese discurso también lo utiliza mucho la señora Muñoz y forma parte de su argumentario. Estos que están en la confrontación, no. Estamos en la defensa. Estamos en la defensa de los territorios, estamos en la defensa de los alcaldes, estamos en la defensa de la igualdad y estamos en la defensa de que se hagan bien las cosas. Lo que ocurre es que, como normalmente hay que señalarles a ustedes de que no las hacen bien, esto ustedes lo consideran confrontación. Pero qué va, no lo hacemos así. Y además nosotros, señora Arévalo, no arremetemos contra ninguna administración. Me encanta que haya leído, porque es verdad que no tengo el texto aquí, de lo que es la Ley de Emergencias de Galicia. La Ley de Emergencias de Galicia, señora Arévalo, perdón, en tanto no señale a otra administración, corresponde a la administración que ha promulgado esa ley. Y es cierto que la Ley de Emergencias dice que cuando hay una situación de inundaciones, de temporales, de catástrofe, hay que retornar al punto en el que se estaba. Y eso le corresponde a la Administración autonómica. Y claro, el juego de palabras que usted me pretende hacer ha debido de quedar más o menos contenta de las argumentaciones que ha dado, pero no valen. Esta no es la misma moción que la que presentamos anteriormente. Y además, disculpe porque nos reíamos, primero que nos sonreíamos el señor Regades y yo, porque no había sido yo el de la moción, había sido el señor Regades, queremos recordar. Con lo cual, esta obsesión con mi persona empieza a ser ciertamente preocupante. Pero no es la misma moción, por una sencilla razón. Porque ustedes, el 2 de agosto, el vicepresidente de la Xunta se reunió con 13 ayuntamientos del Partido Popular para decirles que había 1 millón de euros. Y desde que debatimos la anterior moción, esto no había ocurrido. Y ustedes toman, desde el Partido Popular, una decisión que perjudica a unos ayuntamientos, que excluye a unos, que no tiene en consideración a unos y que incorpora a 4 de los ayuntamientos del Partido Popular cuando inicialmente no estaban entre los 150 que usted decía anteriormente. Por lo tanto, no, que va, no es la misma. No es la misma moción, señora Arévalo, ni muchísimo menos. Y de verdad, a mí, ¿qué hace usted esa invitación a que ojalá fuese la última moción, que parece que nos peleamos y tal? Si yo nunca me voy a pelear con usted. Mire, el señor Figueroa y la señora Muñoz me conocen más en la distancia corta. Si soy una persona hasta muy cariñosa, de verdad. De verdad. Soy farragoso, si quieren, en los argumentos políticos, pero le garantizo, si usted me va a conocer en estos 4 años, de verdad que en la distancia corta soy hasta cariñoso. Por lo tanto, tiene usted que pensar que una vez al mes, si nos toca a usted y a mí discutir, que una vez al mes la confrontación en cuanto a argumentos va a ser fastidiada conmigo, porque reconozco que en ese sentido soy peleón, pero nada más. De verdad que falo de política, nada máis. Non falo de outra cousa. Por lo tanto,
Por lo tanto, nosotros aquí traemos esta moción. No vamos a aceptar ninguna propuesta de cambio porque... ¿Sabe por qué? Porque es una demanda de los alcaldes que nos han pedido que presentemos esta moción. Esta moción no es una contramoción. Esta moción no es porque un día, no sé qué hora decían ustedes, a las 5 de la tarde o así, nos dio... No, que va. Esta es una moción de muchas reuniones y de muchos contactos. Porque ¿saben lo que ocurre? Mire, ayer o anteayer había un ejemplo curiosísimo que marca muchísimo lo que es esta Diputación. Estaba la presidenta en una visita oficial en la imprenta de esta Diputación. Lo dijeron los trabajadores de allí, no lo dijo el señor Font. Es la primera vez que viene un presidente a la imprenta de la Diputación. Y eso ocurre en el ámbito de esta casa. Eso ocurre con los alcaldes. Eso ocurre con el cuerpo social que forma esta provincia a la que se le está atendiendo debidamente. Y por eso mantenemos esta moción, mantenemos como Administración responsable a la Xunta de Galicia y pedimos que se atienda debidamente los daños que fueron ocasionados y no solo al Concello de Mos, como usted pretende, con 240.000 euros. Gracias, señor Font. Imos poñer a votación a moción do Grupo Provincial Socialista sobre as axudas da Xunta de Galicia aos concellos polos temporais de inverno. Votos a favor? Votos en contra? E queda aprobada por 15 votos a favor e 12 en contra. No punto 10, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a creación dunha comisión de alcaldes que decidan a distribución dos recursos da Deputación para os concellos. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Arévalo. Gracias, presidenta. Intentando ser todo breve posible, debido a que xa son horas de ir rematando, sí quería decir que isto parte de 30 alcaldes da provincia, que son a metade da provincia de Pontevedra, e que unha vez que toca facer balance de un ano, igual que o fixo o Goberno, tamén o fixemos os diputados, este grupo, e tamén o fixeron os alcaldes, pois creo que xa públicamente dixemos o que pensábamos, que era unha nefasta xestión, unha mala xestión, esa é a opinión que temos de este ano da Deputación do Bipartito. Pero a sorpresa que nos levamos foi que a propia presidenta mostraba tamén dúbidas de si o Plan Concellos, que foi a estrela que se vendeu ao bombo e platillo por parte deste Goberno, si debería continuar como estaba ou debería cambiar. Por iso, señora presidenta, lle tomamos a palabra e decidimos presentar un escrito o cual a día de hoxe nin se nos contesta, nin se nos ten en conta, máis que unha serie de declaracións bastante desafortunadas nos medios de comunicación, porque creo que hai que ter respeto ás persoas e creo que as declaracións que vostede fixo referéndose a 30 persoas que representan a moitos veciños e veciñas non foron as que tiñan que estar á altura. Mire, eu recordo perfectamente o que vostede dixo. Aquí viñemos co presidente do partido porque nós somos libres de facer a nosa axenda, a nosa laboura como que iramos. E nós nos reunimos co presidente do partido para explicarlle a situación, o que pensábamos. E decidimos, vir aquí e dicirlle aos medios de comunicación, dicirlle a Pontevedra o que pensábamos. E nós, decidíamos por que pedíamos unha xuntanza, por que pedíamos unha reunión con vostede e por que pedíamos unha pensada, que se lle dera unha pensada a ese plan Concellos que para nós non era o máis axeitado. A día de hoxe non sabemos aínda o que vostede pensa. Solamente recibimos críticas sobre a presenza aquí do presidente provincial, solamente que si viñamos co primo de Zumosol, que si éramos menores de edad. A mí me parece moi ben que vostede diga todo eso, porque está moi ben que vostede diga todo eso, porque así tamén a xente se vai facendo unha idea de quen preside a Deputación, pero nos gustaba tamén ter a súa opinión desa xuntanza, a ver se hoxe a temos. Mire, nos pedimos algo tan sinxelo como é que esa reunión que se fixo aquí a primeira semana ou o primeiro mes, xa non recordo, que non hubo máis, se fixera outra máis. Outra máis, pero donde pudéramos entre todos tomar decisións. Como non estamos
satisfeitos, e vostede vemos que tampouco con ese plan concellos, pois mire, creo que o mellor sería que convoque aquí todos os alcaldes en asamblea e que entre todos fagamos unha comisión onde todos teñamos un voto, porque cada concello debe ser un voto. E creo, ademais, que sería positivo, porque, mira, aquí hai alcaldes, hai alcaldesas que coñecen perfectamente a administración, coñecen perfectamente as necesidades, e me atrevería a decir que, vendo o que deu de sí este ano, as coñecen mellor con todo o respeto que vostedes. Que mellor que un alcalde para decirlle o que necesita o seu concello, o que necesitan os seus veciños, que é o que queren os seus veciños. E por eso, en esa xuntanza se podría facer unha línea de distribución de recursos donde o obxectivo prioritario desta casa non sexa outro que o que obliga a lei, que son os concellos pequenos e medianos que son os que necesitan a axuda desta casa. É moi sinxela esta proposta, por eso lle pido que nos convoque. Lle pedimos que nos dé unha resposta. Lle pedimos que traballe con nós, porque creo que algo, verdadeiramente, para que vostede o pense, que os 30 alcaldes que representamos a metade da provincia nos dirixamos a vostede, creo que é algo bo, que debería de, cando menos, darnos unha resposta. Nos leva a presentar isto o que lle dixemos moitas veces, non? A falta de iniciativas, o non atendernos. Hai moitos alcaldes que son do Partido Popular, evidentemente, que están esperando a que vostede os atenda, que non se pon nin o teléfono. Hai concretamente unha alcaldesa que desde o mes de decembro non lle colle o teléfono, non se pon o teléfono e ten un problema que lle quere contar e non a atende. Entón, vostedes sempre dicen unha cousa e fan completamente a contraria. E nos gustaría que teñan, por favor, se tanto presumen de que este é un goberno distinto, oiga, pois a verdad que non demostran que estén a facer eso, non? E despois tamén me gustaría tamén pedirlle outra atitude como a que estamos a ver hoxe, que retiran sillas do pleno, que tratan de que este cheo ás 11 da mañán para que os veciños que querían vir non poidan. Evidentemente, entendo que a nadie lle guste que veñan aquí a protestar, a facer pitadas, que nos rompan un pleno. Por suposto que non. E que se tomen medidas para que o pleno sea con normalidade, o entendo. Ahora, que vostedes retiren sillas, que fagan un aforo limitado, que non deixen pasar as persoas ás 11 da mañán e que enchan, isto de amigos, simpatizantes e demais, nos parece mal. Eso non ocurría antes, porque vostedes falan de portas abertas, de ventanas abertas. Eu me pregunto onde, porque nunca vin un pleno máis dictatorial que os que temos con vostedes, señora presidenta. Nunca vin unha falla de talante cos diputados da oposición, nunca a vin como a que ten vostede. Si prácticamente nos temos que ceñir a un tempo, a orden do día, nin por alusións, nin por orden podemos falar. Por iso queremos que isto funcione de outra maneira. E tamén lle pedimos que trate de non chamarnos que decimos chorradas, que somos ridículos. Eu creo que hai moitas formas de decir o que vostede pensa e que pode estar ou non de acordo con esta comisión de alcaldes, pero, oiga, non nos trate así. De verdade, mire, somos 30 alcaldes que estamos esperando a que vostede se digne a contestarnos. Se lle guste ou non, somos 30 alcaldes desta provincia. Somos casi a metade dos concellos desta provincia. Téñanos respeto, oiga, por favor. Vostede parece que quere facer desaparecer esta institución. Dende logo solamente mira para Vigo. E nós non estamos en contra de que invirta en Vigo. Pero, oiga, que os demais tamén existimos. E, ademais, é que somos os que máis necesitamos desta casa. Os pequenos concellos da provincia de Pontevedra. Mire, non queremos unha deputación que non atenda as praias, que non atenda as estradas. Mire, eu sentín vergoña ajena de como tiña vostede o Morrazo este ano. As estradas do Morrazo. Lamentable, pero digo, pero como é posible que leven un ano sin limpiarse, que este cheo de turistas, os concellos de Cangas, de Moaña, de Bueu, e que teñan así as estradas provinciais? Pero como é posible? Nos queremos unha deputación que coide a provincia, que coide o turismo, que non estén os alcaldes na prensa pedindolle, señora presidenta, límpienos as praias, e vostede, contra eles, contraatacando sempre. Oiga, recíbaos e dígalles, a ver, que problema teñen vostedes coas praias? Pero non, vostede é a que na prensa nos sacude, porque directamente é iso. E creo que a presidenta desta institución ten que ter outro tipo de actitudes cos que representamos a veciñanza. Porque vostede pode decir que só somos 200 e pico mil veciños os que representamos, que lle parecen poucos. Eu creo que somos moitos os que representamos. Entón, como hubo un orzamento xenérico, me imagino que despois de que pase esta época estival que pasou, ahora a pleno de agosto, de setembro, me imagino que en breve tendrán pensado presentar un orzamento. Pois creo que é o momento.
de que nos atenda. Creo que é un momento, e con todo respeto lle digo, nos dixemos por que non nos parecía ben este plan concellos. Dixemos pola cantidade, dixemos porque se deixaban fora os colectivos. Señor Regades, vostede estuvo aí contándonos unha retaíla de cuestións que xa existían antes, pero eu non me refiero a esas. Me refiero ás axudas que se retiraron de cultura, de temas sociais, de temas deportivos, e queremos que estén incluídas tamén. E despois a confusión que houve, creo que aquí todos a vivimos, alcaldes de todos os partidos políticos e algúns que eran seus, pois estaban moi incómodos que non sabían que lle iban a decir cando os colectivos iban a reclamar. Porque estivemos en un impás de 2 meses que, miren, nin vostedes mesmos sabían que significaba o plan concellos, nin o que iba a incluir o que non iba a incluir, porque aquí pois hubo dudas desde temas de servicios sociais hasta temas de axudas a colectivos, hasta, bueno, ahora non o recordo, pero creo que en algún momento explicamos con detalle as dudas que houve. E creo que é mellor para que vostedes se senten cos alcaldes. E ademais é que, non sei o resto, pero hai 30 que queren sentarse con vostede. E me parece un desprezo que vostede, pois, non solamente non nos atenda, sino que diga que decimos chorradas. Bueno, pois, resumíndolles, isto é o que queremos, unha deputación que se poña en funcionamento, din antes os datos, 7 millóns de euros en contratación frente a 27, unha deputación con un parque de maquinaria nas praias, un parque de maquinaria nas estradas, unha deputación que invirta máis nos concellos, pequenos e medianos, que as contas, señor Regades, por moito que queira aquí vir a lavar as contas, non nos dan. Non nos dan e faltan 20 millóns de euros que lle pedimos. E mire, aquela deputación dinámica que aparecía en plan de emprego, plan de becas e un montón de plans que vostedes o único que fixeron foi continualos, pero teñen que pensar en facer plans novos que é o que facíamos anteriormente. Solicitámoslle, Presidenta, diálogo, solicitámoslle unha xuntanza. O tempo pasou, ayer foi día 15, que nos parecía un tempo de abondo para que vostede nos respostara. Matou o seu tempo, señora Lévalo. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. A verdade é que non pensaba intervir, pero aquí deixáronse caer cousas francamente graves. O fondo da moción, como sempre, non falou dela. Obviamente que aquí haxa algunha forza política que poida defender o asamblearismo, pois correcto. Non son ustedes, precisamente. E despois, o dixen antes, unha boa ocurrencia que se ocurra ahora, exactamente ahora. Mire, non. A ver, o que están facendo é reproducindo mismo. Decíame un compañeiro seu da bancada, entendesme, que como levar os alcaldes á porta do Parlamento, montar unha tenderetada dese calibre, que despois os seus propios alcaldes, parte deles dixeron que non constataban tan ben, pero bueno, entende, lle resultou ben no seu momento, calquera convence ora ao señor Rueda de que non fagamos isto. Iso é o que se está reproducindo. É que é transparente. Ben, co cual, comprenderá, pida a disolución das diputacións e non nos pida que unha asamblea de alcaldes, que se convoca unha asamblea de alcaldes, que ustedes nunca fixeron, para que os seus alcaldes monten outra tenderetada, como a que fixeron aí e demais. Rueda, estilo Rueda, clavado. Iso é o que está pasando e non hai máis. Por tanto, sigan, xa sabemos cada un a que xoga. Pero houve cousa bastante máis grave. Antes ustedes tuveron a delicadeza de non dicir nada e incluso aplaudir cando se explicou por que veu a xente ao pleno. Cando se explicou. Ahora non. Ahora resulta que lo ocupamos. Ahora resulta que son simpatizantes, outros son persoas. O sea, os que andan non de matóns por aí e demais. Claro, xa o sabemos, é que están ustedes detrás. Quen se sube ás máquinas ali? Quen onte mismo fixo declaracións instigando para hoxe? Non foi así. Bueno, igual ti non o sabes, Chema. Bueno, entenden? Iso é agora a propia intervención o demostra. Díxose porque fora. Creo que se quedou explicado, verdad? Non sei, se antes, se non, antes puderon intervir. Ahora traducimos exactamente o que era, o sea, o que era. Se andan uns encapuchados por ali, pois hai xente que quere ir a cara descoberta e dicir, mire, pois non, isto non o aceptamos. E veu, claro, lóxicamente veu antes do asunto. En todo caso, é dicir que había máis outro tanto fora, que se fora por aforo serían
o doble, todos, digamos, que viñan o que a defender a este goberno e pedir, non a... O sea, que non se por aí vamos mal. Ben, comprenderá que non vamos a votar a favor. Eu repito o mismo, xa por rogos e demais, que teño que ir, e non vou a quedar, repito o mismo. Desde logo, mazarnos 10 minutos, repetindo como loros o mismo, todos, de verdade, é que nós non pensábamos intervir nos outros puntos. Pois, bueno, se todo o mundo se arrea 10 minutos, pois nós tamén arrearemos 2 ou 3 ou 4, que faltaría máis. Gracias, señor Mosquera. Ten a palabra o señor Regades. Sí, muchas gracias, presidenta. La verdad... Señor Figueroa non ten a palabra o señor Figueroa. A ver, pero escóiteme, por favor. Señor Figueroa, escóiteme. Escóiteme que vostede é da xente máis racional que se senta aí. Non, hai moita irracionalidade. Lle pido, por favor, que cando remate o debate, se vostede quere facer uso da palabra para facer calquera proposta ou se sinte que vostede foi maltratado por algunha intervención, eu lle darei 10 segundos para que se explique. Muchas gracias, señora presidenta. A verdade é que, claro, predicamos o consenso, predicamos o voto alante e despois decimos palabras gravísimas, non? A presidenta moitas veces di que hai mocións que non son afortunadas, que son extemporáneas, ou ahora hablaba de racional ou irracional. Os demócratas, os que creemos na democracia, os que creemos na participación da xente, nunca diríamos que esta presidenta é dictatorial e que este pleno é dictatorial. Son palabras moi graves, que, sobre todo, cando veñen enlazadas con un argumento de que vamos a falar de consenso, de diálogo, de puntos de encontro, pois non podemos nin compartir. Un periodista de ámbito nacional, decía que estaba sorprendido coa mesura da presidenta da Diputación de Pontevedra ante o ataque da portavoz do Partido Popular. Un periodista destacado deste país. Eu a verdade que son dos que din que o amor non se predica. O amor amósase. Amósase todos os días, pola mañán, cando nos levantamos, o mediodía e pola noite. Esa é a forma de decir a unha persona que a queres. É unha forma de facer as cousas de forma amigables. Non por decir que queres a alguén, se ao mesmo tempo o estás insultando, pois vamos a conseguir que o ambiente sexa máis cordial. Eu creo que temos que construir unha provincia entre todos, unha provincia que, a verdade, me gustou unha parte da intervención da señora Arévalo, que decía, nós temos un alcaldes que son os que representan as mulleres e os homes dos seus povos. A verdade que me gustou esa parte da intervención, porque o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e outras forzas de esquerda gobernan o 80% das mulleres e dos homes da provincia de Pontevedra. O Partido Popular goberna a 210.000 persoas da provincia de Pontevedra cos seus alcaldes e o resto, ata chegar a 947, o 80% das mulleres e dos homes da provincia de Pontevedra son gobernadas por alcaldes de progreso, na súa maioría 650.000 persoas por alcaldes do Bloque Nacionalista Galego e do PSOE. Eu, a verdade, penso que en esas aras de construir non movan a cabeza nin fagan aspaventos. Eu creo que o que decimos lles pode gustar ou non lles pode gustar, pero construíamos xuntos a provincia de Pontevedra, non dende o conflito, senón dende as sumas de ideas. E cando non lle gusta a resposta, non nos ataquen. Intenten construir ou convencelos, porque eu vou intentar convencelos, o Grupo do Partido Popular, para que retiren esta moción e así non teñamos que votarlles que non, porque ao retirar a moción se darán conta de que é a forma de facer provincia. A verdade, eu voto de menos que a alcaldesa de Moraña non censurara as terribles palabras dun membro do seu goberno. A verdade que o voto de menos e sigo votando de menos. Nunca é tarde para arrepentirse, para censurar as palabras dun concelleiro que foron desafortunadas.
un concelleiro dun goberno do Partido Popular. É curioso que dúas alcaldesas, que hoxe son deputadas, vendo as axudas que están a recibir os seus concellos, sigan a facer seguidismo do que di a señora Arévalo. Eu creo que teñen que antepoñer o que din as súas veciñas e os seus veciños, porque os resultados dos seus concellos, a día 8 de setembro, facendo balance nas contas da Diputación de Pontevedra e comparados co ano 2015, o último ano do seu goberno, un que non lles guste estar fora del, foi no ano 2015. Vamos a comparar. Forcarei no ano 2015 e Forcarei no ano 2016. Forcarei no ano 2015 desta Diputación, contas que son públicas e que pode comprobar que aquel diputado, incluso os diputados do Partido Popular, recibiu 471.000 euros. No ano 2016 recibiu 573.921 a 8 de setembro. É dicir, que ainda pode ser a máis a cantidade. A diferencia a favor do Concello de Forcarei na nova Diputación é de 102.917,51 euros. Moraña, no ano 2015, 452, no ano 2016, 473. A diferencia a favor da nova Diputación, a favor do Concello de Moraña, máis de 20.000 euros. Redondela, no ano 2015, 1.199, no ano 2016, 1.257. A diferencia, 58.000 euros máis. E a verdad, que damos ya benvida neste pleno a Agolada. E a verdade é que no ano 2016 Agolada recibiu 547... Desculpe un segundo. De verdad, señor Vaz, por favor, porque é habitual en vostede. O que dixo é absolutamente verdade. Por favor, mire, lle pido, deixen. Así tamén miramos quen é. Cuentas publicadas en la página web, cuentas públicas y que están validadas por el interventor, que podrán consultar en cualquier momento. La verdad, el Ayuntamiento de Redondela debería de felicitar a esta Diputación por esos máis de 58.000 euros que ella dedica a nova Diputación. Agolada, máis de 80.000 euros. A Estrada, no ano 2015, recibiu 1.573.000. No ano 2016, 1.828.000, 255.000 euros máis co goberno da nova Diputación. E non lle digo do plan Concellos, dígolle tamén sumando os 279.000 euros que o señor Louzán tiña de libre disposición que nos eliminábamos, porque no ano 2015, para chegar a ese 1.573.000 euros de libre disposición os concellos amigos do Partido Popular, o señor Louzán deulle o goberno da Estrada 279.000 euros, pois nin así a comparación sale beneficiada a bella Diputación ca nova, moderna e transparente Diputación. O Concello de Mos, no ano 2015, 912, no ano 2016, 1.004.000. Estos son os datos e a parte científica que se pode probar nuns presupostos que están publicados en unha ejecución de presupostos que poden ver cando lle presentemos neste pleno. Creemos necesario que esta intervención respete os alcaldes socialistas, os alcaldes do BNG e os alcaldes de Progreso da provincia de Pontevedra, que representan o 80% das veciñas e dos veciños da provincia de Pontevedra, mostrando a nosa absoluta repulsa a esta iniciativa que o PP nesta institución está a dictaminar cando saben moi ben que non é o sentir dese 20% dos alcaldes, senón moitísimo menos. Pero as directrices do señor Rueda, do Partido Popular, na provincia de Pontevedra, lle fai que non sean capaces de atender eses datos que son tan beneficiosos da nova Diputación para os seus concellos e son capaces de pechar os ollos. Eu sí, despois de dar toda esta parte explicativa, como creo que van a retirar a moción, eu sí que non vou agotar todo o tempo e lles pido que retiren esta moción, porque, como ven, de forma científica, nestes momentos, a nova Diputación, os concellos do Partido Socialista, do Bloque, os concellos do Progreso e os concellos do Partido Popular trata con respeto, con igualdade e, sobre todo, ca dignidade que lle deron os cidadáns. Moitas gracias.
me vou as palabras do meu compañeiro, retire o que dixo. Porque dixo claramente que a xente viña aquí porque a mandábamos nós. Que estábamos detrás dos ataques. Mire, eu creo que fomos moi claros co señor Benítez. No seu momento, fomos os primeiros en condenar aquí públicamente as actitudes que estaban a facer con él. Nos solidarizamos con él. Mire, eu pasei cuestións moi desagradables en Mos, desde que me botasen basura dentro da casa ata o tema das preferentes. Nunca un concelleiro da oposición se solidarizou comigo, jamais. E aquí pasou moitas veces tamén. Cantas veces concelleiros, alcaldes, deputados do Partido Popular sufrimos este tipo de situacións? E nunca vin a vostede condenar nada, pero nós sí que o condenamos. Empecemos por aí. Nós o condenamos. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Ora, que me veña dicindo, si moito aplauden, pero están detrás. Faga o favor de retirar eso. Si que tamén lle vou a decir unha cousa, non escoitei aquí a súa condena co que pasou co concelleiro de Cangas, que foi detido. Iso sí que non o escoitei. E me gustaría que fixera o mesmo, igual que fixemos nós co señor Benítez. É moi grave, o que vostede dixo, non o quere retirar? Pois é moi grave. É moi grave. Creo que hai unha serie de cuestións que deberíamos de deixalas fora. E o único que dixen foi que me parece normal que aquí se tomen medidas para que se poidan celebrar os plenos, pero que non me parece normal é que ás 11 da mañán non se deixe pasar a nadie máis porque se retiraran a mitad das sillas deste salón. Eso non me parece normal. Vostede entendeu o que quixo. Alá vostede, señor Mosquera. Mire, señor Regades, a verdad que esta moción parece que molestou moito porque teña que acudir o argumento do amor. Gran palabra, preciosa palabra, non a poña en este argumento. O sea, que mire o que recurre. O amor nos está instando a que nos teñamos amor. Nos temos moitísimo, moitísimo amor. Que sepa vostede que nos queremos, nos amamos este grupo e a vostedes lle temos tamén moitísimo cariño. Amar todavía non. O mellor, pois como dice o señor López Fon, co tempo, pois igual nos podemos acercar máis en amarnos máis. Sí. Mire, pero desde logo que tamén ven con temas como de Moraña, oiga, que vostede sacou aquí unha serie de cuestións para defender esta moción que non ten, pois... Perdón? Señor Regades, perdone, señor Arevalo, señor Regades, que el amor non chegue tan lonxe que non deixe vostede intervir a señor Arevalo que está no uso da palabra. Amor medido. Para rematar, lle volvo a repetir que vostedes poden estar aquí un día inteiro falándonos de números, pero os que temos a posibilidade de gobernar e ter a posibilidade de ter un informe de intervención do noso Concello cando queira, os concellos que nombrou, cando queira lle damos os certificados de intervención. Non é o que diga nin a alcaldesa, nin o alcalde, nin o deputado. O certificado de intervención porque non cadra para nada o que vostede dice. E por eso, sí, pero, mire, eu personalmente yo vou a dar xa para a semana que ven. É unha pena que non o teña aquí. Por favor, discúlpenme un segundo. Está acontecendo algo neste pleno que a mí me ten sorprendida. Eu lle pido, señor Bas, que faga o favor de ser respetuoso neste pleno. Vostede non pode estar señalando a unha deputada, a señora Rivas, que aquí é unha deputada provincial. Señor Rivas, de verdad, señor Bas, señor Bas, lle prego que sexa vostede respetuoso. Sexa respetuoso. Non é vostede respetuoso. Sexa vostede respetuoso. Yo pido. Bueno, xa vou a rematar, porque isto non dá para máis. Nós o que estamos pedindo é que a presidenta nos resposte a 30 alcaldes que, polo que vexo, representamos a veciños de segunda, porque vostede fala con moito alarde dese 80% da maioría de esquerdas, eses deben ser os de primeira, e os que representamos os alcaldes populares somos os de segunda. Dende logo que para que a presidenta non nos reciba, non queira sentarse con nós, pois é verdad que debemos ser veciños de segunda. Isto non dá para máis, presidenta. Me gustaría que as palabras que vostede dixo de chorradas, de cousa patética, de ridículas, que non as diga máis cando estamos a falar a través do que nos corresponde como voceiros ou deputados, pero que detrás de nós 30 alcaldes, que significan miles de veciños, teña un pouco de respeto. E o que lle pedimos unha vez máis é que nos atenda.
creo que é algo tan sinxelo, non fai falta vir aquí con esa retaíla de números, de que nós temos máis inversión nos concellos que os que estaban antes. Mire, non fai falta, señor Regades, que se esforce. Simplemente contéstenos se nos vai a recibir. E se non nos vai a recibir, contéstenos por qué. Porque lle trasladamos a nosa disconformidade co Plan Concellos. E vostede, creo que o tiña por aquí, quería leerlle algo que vostede dixo cando tomou posesión, e dixo algo así como: creemos firmemente no municipalismo, na vida local, e por iso a relación da Deputación de Pontevedra cos concellos será unha relación de igual a igual. Lembre esas palabras e fagas de verdad súas, non de decilas, sino de poñelas na práctica, presidenta. Gracias. A señora Arévalo me pregunta directamente, por lo tanto, lle teño que respostar directamente. O Concello da provincia de Pontevedra, que está dentro do plan Concellos, exceptuando a Vigo e Pontevedra, que recibe máis financiación desta Deputación, é o Concello da Estrada. O que máis financiación recibe, 1,8 millóns de euros. Por lo tanto, ese dato simplemente saben a decir que vostede cree que a demagoxia, cree que intentar fixar o debate sobre unha persoa para intentar desprestixiar o seu modo de facer política non a leva a ningún lugar, señor Arévalo, porque os datos son tan grandes, son tan potentes, son tan claros que vostedes falan por non estar calados, falan por falar. Mire vostede fala de que o Partido Popular presenta esta moción e que teñen o aval de 30 alcaldes da provincia. Pois ben, nós temos o aval de 32 alcaldes, é dicir, a maioría dos alcaldes da provincia, que dicen que non están de acordo coa súa moción. Polo tanto, non somente estamos representando o 80% da provincia, da población, senón a máis alcaldes que os que vostedes dicen representar. Eu me pregunto, vostedes falaron cos 32 alcaldes, que son máis 32 e máis que 30, que están en contra da súa moción para decirlles que lles parecía a súa proposta. Vostedes exclúen a 32 alcaldes que non están de acordo que vostedes plantexan. En todo caso, eu o vou a volver a repetir. Os alcaldes que non son do Partido Popular, que se viron ninguneados, que viron que non se invertía nos seus povos porque non tiñan un carné da dereita do Partido Popular, eses alcaldes son os únicos desta provincia que lle poderían decir a este goberno como é posible que durante toda a democracia recibiran moitas menos aportacións, apoios, proxectos e capacidade de desenvolvemento porque vostedes só gobernaban para os seis, para o Partido Popular, e que agora haxa un proxecto equilibrado, con criterios, obxectivos, donde todo o mundo recibe igual, cando realmente eles tiñan o dereito a pedir que houbera discriminación positiva, porque así non habería 6 campos de fútbol de herba sintética en Ribadumia e ningún en concellos gobernados polos socialistas ou polos nacionalistas. Pero, inda así, como somos xente seria, que cree que os recursos públicos non son nosos, sino que son da xente, aprobamos un plan igualitario para todos. Eu falo cos alcaldes. Hai moi pouquiños cos que non falo. Non falo con aqueles cos que faltan ao respeto gravísimamente, e non teñen os mínimos principios democráticos e, polo tanto, é imposible relacionarse con algunha xente. Co resto, falo de forma habitual e todos nós sempre tomamos decisións para todos os concellos. Pero eu lle digo unha cousa máis. Antes de presentar aquí esta moción, vostede que é do Partido Popular, dígalle o presidente da Deputación de Ourense non que convoque a todos os alcaldes e lles dea un voto para decidir, non, que aprobe un plan concellos que sea equilibrado, con criterios e que rache tamén
con esa forma de facer política que teñen vostedes de dar recursos aos seus alcaldes do Partido Popular e non os do Partido Socialista. Polo tanto, falar cos alcaldes e alcaldesas o que faga falta, ás veces que sexa necesario. Todos e cada un de nós. Políticas de asamblearismo non, señora Arévalo. Eso de todos os alcaldes con un voto se chama asamblearismo, por certo, o que vostedes critican sempre. De repente vostedes non parecen o Partido Popular, parecen unha organización antisistema, coas propostas que fan antisistemas. Por lo tanto, imos votar en contra. Eu, como presidenta, manteño todas e cada unha das palabras que dicen. Esta moción paréceme que é absolutamente ridícula, absolutamente ridícula. Por lo tanto, o manteño total e absolutamente todas as palabras. Por certo, tamén yo quero repetir e remato, a miña mesura e a miña paciencia cada día me parezco máis o santo Job, pero vou a manteñer así. Señora Arévalo, vou a seguir tendo unha paciencia grande, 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 porque vostedes se retratan en cada pleno sin que eu teña que decirlles nada. Poñemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular para a creación dunha comisión de alcaldes que decidan a distribución dos recursos a deputación para os concellos. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 15 votos en contra e 12 a favor. Ben, rematado 11. Vale, perdón, pois 11. Rematada a parte resolutiva, pasamos á parte de información e control. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Con observación. Queda enterado. E no punto 12, rogos e preguntas. Pois non habendo rogos e preguntas, se levanta a sesión.